Ao mesmo tempo, atopámonos nun momento no que a situación das mulleres galegas fronte ao relato imperante de igualdade conseguida está marcada por unha enorme desigualdade en moitos ámbitos, entre os que as portas do 8 e do 10 de marzo compre remarcar o socioeconómico e laboral. Constatamos a ineficacia das políticas públicas e as consecuencias da concatenación de crises que vivimos nos últimos 3 lustros, tanto en termos de condicións da clase traballadora como na crise dos servicios públicos, cuxas consecuencias recaen de forma intensa maioritariamente nas mulleres. Ademais, no ámbito dos municipios galegos, compre sinalar que a falta de compromisos da Xunta de Galiza e do Goberno do Estado repercute negativamente no sostemento de servicios ampliamente feminizados, como o servicio da axuda no fogar. Da mesma maneira, vemos as consecuencias negativas do avance de privatizacións do Partido Popular nos servicios públicos e tamén nos servicios especialmente dedicados á igualdade, como son os TIN móviles ou os centros de crise 24 horas para as vítimas de violencia sexual. Así as cousas, no ámbito sociolaboral, vemos tímidos avances nos indicadores que son en realidade un espellismo. Este é o caso, por exemplo, da leve redución da fenda salarial que en realidade explícase polo empeoramento das condicións laborais dos homes, non pola mellora da situación das mulleres. A realidade é que, ollando o período de 2009 ao presente ou tramos máis recentes, a situación laboral das galegas segue a ser desfavorable, en especial no que atinxe os principais sectores de ocupación, as condicións de traballo e a remuneración. Aínda que algúns dos indicadores observen unha lixeira mellora, a desigualdade persiste. Existe un maior número de mulleres desempregadas e inactivas que de homes, a taxa de actividade feminina segue por debaixo da masculina, na taxa de ocupación ocorre o mesmo que a taxa de desemprego feminina segue a ser a maior que a masculina. É preciso tamén recordar o diferencial negativo en contra das mulleres galegas se facemos unha comparación co Estado e coa Unión Europea. As taxas de temporalidade femininas seguen a superar as masculinas e a temporalidade feminina é maior en Galiza que no resto do Estado. E outro aspecto a salientar é que se constata o protagonismo das mulleres nos peores indicadores de temporalidade e precariedade. Aínda que habería moitos exemplos por debullar, compre ter en conta a interseccionalidade e como esta situación se agrava se temos en conta factores como a migración, a monoparentalidade ou a mocidade. É necesario sinalar a enorme desigualdade que reflite o ámbito das pensións e a consolidación da feminización da pobreza, e que esta situación global de desigualdade ten unha expresión especialmente agravada no rural galego, con peores indicadores económicos e falta de servicios públicos e políticas específicas. Ao mesmo tempo, compre recordar que o período político máis recente estivo marcado por novas denuncias públicas de violencia machista en ámbitos como o político ou cultural e que no pasado 2025 houve un incremento de feminicidios sen ningunha actuación extraordinaria por parte dos poderes públicos. Ante a complexidade desta situación, é necesario incrementar os nosos esforzos e impulsar novas ferramentas políticas e institucionais para avanzar sen conformarse con que a desigualdade permaneza e os dereitos legislados non sexan executados. Así mesmo, temos que reivindicar e recoñecer as mobilizacións do feminismo galego organizado, fundamentais na resposta ao machismo e no fortalecemento dunha axenda feminista galega que fai avanzar o noso país. É por todo o exposto con anterioridade polo que o Bloque Nacionalista Galego somete a debate e a aprobación polo Pleno esta moción propondo a adopción das seguintes acordos. A Corporación Municipal reafirma o seu compromiso coa loita feminista e o apoio ás mobilizacións e reivindicacións do feminismo galego organizado neste 8 de marzo de 2026. Reclamar á Xunta de Galiza a promoción dun acordo de país para a creación do Instituto Galego das Mulleres como un organismo público que promova e fortaleza as políticas de igualdade de forma transversal en todos os ámbitos da vida social, económica, cultural e política de Galiza. Para tal fin, o Instituto contará con personalidade xurídica propia, orzamento propio, autonomía de xestión e plena capacidade de obrar para o exercicio das súas funcións e terá como obxectivo a promoción das condicións que promovan a igualdade e a supresión de todos os obstáculos que a impiden, así como a eliminación de todas as formas de discriminación das mulleres en Galicia.
instar a Xunta de Galicia a impulsar un novo marco regulamentario e orzamentario incrementando a súa contribución para os centros de información á muller, co obxectivo de reforzar e ampliar a rede galega de CIN, facendo especial énfase na creación destes centros naqueles concellos e comarcas nos que actualmente non existen ou están sobrecargados, impulsar a fixación de rateos mínimos de persoal e favorecer a contratación a xornada completa como mínimo de todo o persoal que sexa obligatorio para a acreditación do CIN. Eu, en todo caso, gostaríame que se expresen todos os grupos e, posteriormente, se podo, rematar pedindo, dando unha explicación, se se necesita, e pedir o voto. Terás a quenda de peche. Palabras? Moi boas noites a todos. Nós, desde o Grupo Municipal do Partido Popular, como sempre, estamos completamente de acordo na presentación deste tipo de mocións, nun debate enriquecedor desde todas as perspectivas para mellorar, evolucionar e así tamén loitar entre todos por unha igualdade real efectiva entre homes e mulleres. O que sí consideramos é que o Bloque Nacionalista Galego trae esta moción como se Galicia estivese nun retroceso permanente en igualdade, e iso simplemente non é certo. En Galicia levamos anos desenvolvendo políticas públicas sólidas baixo gobernos do Partido Popular. Non aceptamos que se fale de rearmamento do machismo como se as institucións galegas foran ou fosen cómplices de nada. Esa linguaxe creemos que non construe igualdade, sino que construe confrontación. É aquí donde todos temos e debemos que traballar, independientemente do partido político que representemos neste pleno, porque isto non vai de cores. Eu podo votar a favor ou en contra do que se estime, solicito o que sexa a Xunta de Galicia independientemente de quen a goberne, se é do meu partido ou non, porque o que queremos, en realidade, é conseguir un ben común para todos en sociedade. Esa é a base real da política. Falar de privatizacións indiscriminadas é faltar a verdade, Tano. Falar de inacción e ignorar os orzamentos e os programas en marcha. O que vostedes propoñen crear máis estrutura administrativa, un novo instituto, comentabas. Nos preguntámonos, máis burocracia realmente garante máis igualdade ou garante máis cargos? Porque a igualdade non é unha bandeira partidista, como sempre facedes ou intentades facer creer a sociedade. É unha responsabilidade realmente compartida entre todos os homes e mulleres, entre toda a sociedade, entre todos os partidos políticos. Por iso, non imos apoiar mocións que parten dun diagnóstico falso e ideologizado da realidade galega. Eu, como concelleira do Partido Popular, quero que se traballe pola igualdade real, desde a eficacia e non desde o relato. A través da Secretaría Xeral de Igualdade dos sucesivos plans estratégicos de igualdade impulsáronse medidas reais, apoio á conciliación, reforzo da rede de centros de información á muller, axudas ao emprego femenino, programas contra a violencia de xénero e medidas específicas para as mulleres, especialmente no rural. E como dicía, falar de ineficacia das políticas públicas e ignorar datos obxectivos. Galicia sitúase entre as comunidades con mellores indicadores en determinados ámbitos como a reducción da brecha salarial nos últimos anos ou o reforzo da protección ás vítimas. No que representa aos TIM, convén lembrar que foi precisamente baixo gobernos do Partido Popular cando se consolidou a rede galega, garantindo financiamento estable aos concellos, obviamente non a todos, e aí é onde hai que mellorar. Se hoxe existen os TIMs móviles e centros de crise 24 horas é porque hai unha planificación autonómica detrás. Outra cousa é obviamente o que todos consideramos, que se poida mellorar a xestión existente, pero iso non quere dicir que sexa inexistente. O que non compartimos, obviamente, desde este grupo municipal é a utilización do 8 de marzo para introducir un discurso ideolóxico que falta
de rearmamento do machismo ou de avances dos totalitarismos. A igualdade non se construe desde a confrontación nin desde o sinalamento político permanente. Compartimos o obxectivo de avanzar en igualdade real. O que nos diferencia son os métodos. Nós creemos en políticas avaliables e sostibles no tempo, non en estructuras novas que duplican competencias ou xeran máis burocracia sen garantir mellores resultados. Remato simplemente cunha reflexión. 8 de marzo non é un día para dividir, é un día para recoñecer as mulleres que abriron camiño, as que sosteñen as nosas familias, as que emprenden, as que traballan no rural, as que coidan. A igualdade real non se construe con consignas nin con discursos apocalípticos, construíse con estabilidade, con políticas públicas serias e con compromiso institucional e, sobre todo, social. En Galicia avanzouse, pero obviamente non está todo feito. Pero negar o camiño percorrido é injusto con traballo de moitas persoas. Desde o Partido Popular seguiremos traballando por unha Galicia e, sobre todo, por unha Salceda máis xusta, máis igualitaria e con máis oportunidades para todas. Porque a igualdade non é patrimonio de ninguén, é unha causa común. Moitas gracias. Nada, palabra a Selene de Movemento Salceda. E antes de darche a palabra, Selene, eu entendo, igual entendín mal, que o rearmamento do machismo, que creo ademais unha palabra moi acaída, é un rearmamento social, que evidentemente ten que ver cos posicionamentos políticos como todo na sociedade. Logo xamo a Clara Lastano. Selene. Boas noites ás persoas que están entre o público, tamén as que nos estades vendo desde a casa. Cando a compañeira dice que non se trata de discursos apocalípticos, coincido, pero que os datos son os que son. Pilar, Zarina, María Isabel, María del Carmen, Victoria, María Belén, Ana María, María José, Petrolina e Tatiana. 10 feminicidios que se deron en España no que levamos de 2026. E o que aínda é máis duro, a violencia vicaria. Noemí, de 12 anos, e Yarede, de 10. Os datos son os que son. Son datos estatais, non son datos autonómicos, pero eu creo que non podemos simplemente dedicarnos a que o 8 de marzo é un día para rendir homenaxe ás mulleres que abriron camiño, que sí, evidentemente, hai que facelo, pero aquí estamos para falar de política. E para falar de política que moviliza recursos, que dan apoio e que erradican, o sea, que dan apoio ás vítimas e que erradican o machismo. Un aspecto fundamental que debe preocuparnos hoxe como administración é que destas de 10 mulleres que foron asesinadas, 5 xa tiñan denuncias previas dos seus agresores no sistema de Biogen. Eu creo que hoxe é tempo de reflexionar sobre isto, sobre por que non podemos protexer a esas mulleres e de que facer para conseguir que as outras 5 mulleres non se volvan a repetir, que o resto das mulleres se atrevan a denunciar, que confíen na protección que os organismos e as administracións lle teñen que dar. Nós non podemos estar máis de acordo con esta moción. Somos conscientes de que, bueno, a Xunta de Galicia está destinando medios e que está creando servizos novos. Baixo o noso punto de vista, son medios completamente insuficientes. Falábase na moción de servizos recentes como o CIMóvil ou os centros de crise 24 horas. Sí, a teoría do servizo está ben. Seguramente as profesionais que traballen, polo menos coas que eu teño contactado, son moi boas profesionais e aquí non o vamos a poñer en duda. Pero, bueno, que estes servizos estén privatizados, igual non debería ser así. E independentemente da súa privatización ou non, vamos a falar da utilidade. Fai unhas semanas visitábanos o CIMóvil en Salceda de Caselas, unha traballadora social, unha psicóloga, con moi boa intención, unha intención de coordinar, reuníamonos con ela a Policía Local, a traballadora social dos Servicios Sociais e eu como concelleira, coa única intención de coordinar, de aproveitar os recursos, de entender que era o que iban a facer e de intentar optimizalos. Agradecemos que a Xunta de Galicia traia este recurso no noso Concello. Claro que o agradecemos,
pero son recursos insuficientes. As técnicas explicábanos que hai unha furgoneta con 2 traballadoras para toda a provincia de Pontevedra que teñen que dar apoio a certos concellos da provincia de Ourense porque son demasiado numerosos e cunha poboación que necesita este servicio. Teñen máis concellos que visitar ao mes que días de traballo ten o mes. É unha medida insuficiente. É unha medida que ainda non está nin clara, acaba de arrancar, entendemos que ten os seus tempos de traballo, pero é insuficiente. Nesa primeira reunión de coordinación, onde as profesionais xa están na rúa, xa están traballando e xa están sendo financiado, ese servicio financiado, non sabían decirnos a cantas mulleres de Salceda íbamos a poder derivar para o servicio de asesoramento psicolóxico. Non é un medio suficiente para tallar a problemática que temos. E o cim do porriño ao que temos que recurrir tampouco. Esa é a realidade do noso Concello. Os medios da Xunta de Galicia non son suficientes para o que as nosas mulleres necesitan. E temos que atallalo con medios propios, con programas como o que se fai no verán dos Xuntas, que é financiado pola Xunta de Galicia, pero con fondos propios como o programa Paxar, que é o que dá continuidade a un servicio necesario. Os asasinatos son só a punta do iceberg de todos os comportamentos machistas que as mulleres sofren a diario. E a corresponsabilidade non existe na maioría das nosas familias. A carga de traballo fora e dentro da casa, os cuidados dos ascendentes e dos descendentes e o teito de cristal, especialmente a carga mental, leva pesos de cuidados e de organización das mulleres que os homes a día de hoxe non teñen. E isto non se pode negar, e os medios que se están dando dentro da Xunta de Galicia non son suficientes. Os datos son obxectivos. Hoxe tivemos unha xornada no Concello que rematou xusto antes de empezar este pleno. Unha xornada que falaban sobre a diversidade na nosa infancia. Había 28 persoas adultas preocupándose pola educación dos seus fillos con necesidades especiais. Desas 28 persoas, soamente 2 eran homes. 2 eran homes, o resto eran mulleres. A corresponsabilidade non existe. E non podemos falar de logros conseguidos que non están. E aí o discurso político e o posicionamento político é fundamental. Partido Socialista. Vamos a ver. Creo que a frase que deu máis debate, o do rearmamento do machismo e avance dos totalitarismo con máis feminismo. Aquí entendo que decir contra o feminismo, entendo eu. Bueno, vamos a ver. Hai, non sei, 20 anos, probablemente, todos mirábamos os mesmos canales de televisión ou distintos pero cunha programación similar. Había un horario para cada cousa. Na actualidade, bueno, despois foron os canales temáticos, e na actualidade, sobre todo a xente nova, sufre o que se denomina segmentación mediática. É dicir, gustalle algo e miran algo. Entonces, non me atrevo a dicir que a xente nova sea máis machista. Simplemente me dá a impresión de que os que son machistas ou teñen ese tipo de tendencias viven no seu segmento mediático retroalimentándose e o problema non é que sexa máis, ou espero que non sexa máis, senón que non teñen medo a expresalo porque o ven como algo natural. O sea, iso é unha cuestión sociolóxica. O sea, hoxe en día ti buscas o anuncio dun coche e despois empezan a aparecer coches. Pois ti fanche gracia chistes machistas ou nos que se humilla a unha muller ou a unha persoa con algún tipo de discapacidade e despois aparecenche continuamente vídeos dese tipo de cousas. É dicir, entonces, iso que provoca unha polarización ideolóxica que estamos vivindo todos. O sea, non é máis. Entonces, sí que vexo que é un rearmamento do machismo, máis que nada porque parece que se durante unha temporada a xente fose da ideoloxía que fose, o machismo era un tema tabú, agora me dá a impresión de que hai xente que volve a presumir de selo. É dicir, iso evidentemente non digo que sea culpa da Xunta de Galicia nin do Goberno. O sea, é unha cuestión da evolución social que está dando os problemas que está dando. É dicir, si hai
unha cantidade que non nos parece normal de feminicidios, de maltrato a mulleres. E logo, por exemplo, outra das cousas que recolle o tema de esta moción do compañeiro, servicios amplamente feminizados como o servicio de axuda ao fogar. Lembro que hai, non sei se hai un ano, eu falei dunha agresión que sufrira unha traballadora do servicio de axuda ao fogar neste concello. Uns meses despois, houve unha víctima no Porriño por unha persoa que atendía. Entonces, sí que entendemos que determinados traballos feminizados, como o servicio de axuda ao fogar, igual non teñen a protección que se debería. Entonces, bueno, polo tanto, independentemente de que tampouco o 100% a nosa moción, creo que vai na liña do que pensamos. Tano Benega. Eu creo que cando non se quere entrar a veces no fondo dos asuntos falamos de ideoloxización e que, efectivamente, nas ideas de cada quen en donde logo se asenta o xeito de actuar. O Partido Popular critica o BNG, xa non a crítica que fixo a señora Pedro Cabaleiro xa ven de outros lugares. A señora Cabaleiro foi así moi diplomática falando de burocracia, noutros lugares xa nos acusan de crear chiringuitos, de crear chiringuitos. O que temos claro é que o que hai non funciona. Esa é unha realidade porque os datos están aí para comprobalo. O que hai non funciona. Pero que, se temos que falar do Partido Popular nas súas competencias no goberno galego, temos que dicir as cousas que están facendo que moita xente descoñece. Recortaron as cuantías das axudas á vítima de violencia machista e o Servicio Galego de Igualdade do Benestar nada máis chegar á Xunta, xa no 2009. E no orzamento 2026 volven a recortar o orzamento de violencia machista en máis de 1 millón de euros. Eu non sei se iso é ideoloxía ou é falta de ideoloxía. Se é falta de ideoloxía, igual haberá que pensar en meter algunha, non? Non é só iso, é que a chega do Partido Popular á desigualdade é non cumprir as leis, a parte, bueno, por suposto, nos últimos tempos, ir da man de quen nega toda esta situación que é o cerne da violencia contra a muller, que é a negación mesmo de que exista, non? E é ir da man da dereita, da extrema dereita, do fascismo, porque non ten outro nome. É que, miren, o Partido Popular, o segundo Plan Galego de Benestar Laboral Conciliación, correspondente ao 22-25, non o cumpriron. Non se coñece a avaliación intermedia, conforme se prevía, nin previsión de informe final de renovación. Expirou o Plan Galego contra a trata de seres humanos con fins de explotación sexual 2022-2024 e siguen sen presentar un novo. O último anuncio foi que estaría no verán do 25, alá vai o verán do 25. Non impulsar unha axuda económica periódica para as mulleres en situación de prostitución que queixeran deixar de facelo, aprobada a iniciativa do BNG. Non renovaron o Plan da Muller e a Ciencia. Non impulsaron, escudándose no goberno central, a axuda periódica para vítimas de violencia sexual. Podemos seguir así con feixe de cousas. Entón, se as administracións que teñen as competencias máis serias para afrontar un problema actúan deste xeito, o problema non se soluciona. En todo caso, como pouco, engordará. Ese é o gran problema. Partido Popular. Movemento Salceda, PSOE. Desquenda de peche, Tano, queres usala ou sometemos a moción a votación? Pois sometemos a moción a votación. Moción do Grupo Visto BNG para conseguir avanzar en igualdade real e efectiva fronte ao rearmamento do machismo. Votos a favor? Movemento Salceda, PSOE e BNG. Abstencións do Partido Popular. Sai adiante esta moción. Pasamos a seguinte, a do punto 9, que é unha moción tamén do Grupo Mixto BNG para crear unha comisión informativa para o estudio de valoración de iniciativas estratégicas e ou asuntos de especial trascendencia para a cidadanía en Salceda. De novo, dou a palabra a
Cano, cando queiras. Ben, hai poucos días anunciamos unha proposta que foi recollida favorablemente por parte do Grupo de Goberno e por parte do Partido Socialista sobre esta proposición que traemos para que sexa aprobada neste pleno. Acordo de crear unha comisión especial para estudo e valoración de iniciativas estratégicas e ou asuntos de especial trascendencia para a cidadanía de Salceda tanto a medio como a longo prazo. Motivación: Salceda de Caselas é un termo municipal situado nun emprazamento xeográfico privilexiado con potencialidades no eido residencial e socioeconómico que é preciso analizar e encamiñar cara a un desenvolvemento que garanta uns estándares de calidade de vida óptimos para as persoas que o habitamos, tanto no presente como no futuro. É de salientar que a terra de Salceda está contornada por amplas superficies industriais situadas nos concellos lindeiros do Porriño e Salvaterra e, así mesmo, conta cunha zona propia no cerquido que demanda actuacións de ordenación e dotación de servizos, áreas nas que desenvolven a diario a súa actividade laboral persoas residentes tanto nas parroquias como na vila. A súa vez, o crecemento demográfico, dende os anos 90 do século pasado, configura unha sociedade salcedense dinámica con tasas de mocidade que se sitúan entre as máis altas de Galicia. Atender as necesidades que demanda a cidadanía, esencialmente persoas traballadoras e mozas e mozos en formación, teñen que ser unha prioridade básica, xa sexa para a administración local ou das administracións que teñan competencia para iso. Así, entre outros, facilitar o acceso á vivenda, atención sanitaria de calidade, contar con centros educativos dotados de profesorado e con equipamento suficiente en todos os ciclos, de infantil ao bacharelato, facilitar os medios de transporte público que faciliten desplazamentos, sexan locais, comarcais ou metropolitanos, etc. Nesa liña de traballo entrarían iniciativas como mellorar a mobilidade no municipio como a solución ao tránsito de vehículos dende as parroquias polo centro urbano cara a outros municipios, sexa dende o Barreiro á Feira, sexa o tráfico circula dende o Soutelo para das Rubias, incluso dende Tui cara a Salvaterra ou o Porriño. Mellorar os servizos de transporte público en autobuses con maiores frecuencias e axuste de horarios. Actuar na área industrial do cerquido co desenvolvemento do plan actual. Debater sobre o urbanismo, a planificación xeral e desenvolvemento da actual normativa. Solicitar a planificación de vivenda pública nos terreos que a Xunta dispón en Salceda. Todos aqueles asuntos de futuro que os grupos políticos consideremos de interese para o noso concello. O Bloque Nacionalista Galego considera que asuntos como sindicados ou outros que se poidan incorporar teñen que ter un ámbito nos que poder debatelos e establecer os mínimos puntos de acordo e consenso, especialmente aqueles que para a súa aprobación superen os períodos de mandato das corporacións, sexan da cor política que sexa decidida pola cidadanía en cada proceso electoral. Polo exposto, o BNG propón adoptar o seguinte acordo. O Pleno do Concello de Salceda de Caselas, ao beiro do establecido na legislación de réxime local no referido á creación de comisións informativas, ROC do artigo 123 ao artigo 126, acorda crear unha comisión informativa para estudo e valoración de iniciativas estratégicas e ou asuntos de especial trascendencia para a cidadanía de Salceda, tanto a medio como a longo prazo, a tal efecto que pola Secretaría Municipal se elabore informe sobre o procedimento para facer efectiva a creación da comisión especial e a súa composición. Terceiro, someter na orde do día da vindeira sesión ordinaria do Pleno do Concello a súa constitución. Ben, eu penso que no contido da moción creo que se explica totalmente. Nós creemos que, máis alá das diferencias que poida haber tanto de grupos políticos como da maioría que nos situamos na esquerda frente ao grupo que se di mayoritario da oposición que entendemos que é a dereita, máis aló das divergencias creemos que é necesario un lugar onde haxa puntos de encontro, cando menos, para debater asuntos que trascenden sempre os 4 anos que pode durar un mandato municipal. Creemos que pode ser unha posibilidade de achegas por parte de todos, de mellorar o que son as decisións que podemos tomar de cara ao futuro a medio e longo prazo, e onde nos impliquemos todos os grupos
tanto nas propostas como no propio debate. Creemos que pode ser enriquecedor e do que poidamos facer aí, a única beneficiada sería a nosa veciñanza. Palabras, Partido Popular. Señor Guerra, señor Salustiano, existe a día de hoxe xa comisións onde podemos traballar, acordar, propor, debatir, etcétera, etcétera. O asunto é se despois se respetan eses acordos. O asunto é se as persoas que van formar parte desa comisión respeto ao acordado entre os membros da mesma, ou se non lle convén o acordado fan o que lle veña en gana en función do seu interés. Os feitos me remito. O Partido Popular de Saceda nunca estivo en contra de traballar en acordar, consensuar propostas que beneficien aos nosos veciños e veciñas. Faltaría máis. As nosas son claras, públicas, coñecidas, respaldadas nas urnas. Non vexo a necesidade da creación dunha nova comisión, como digo, porque xa existen comisións regladas para tal efecto. Pero non é só cuestión como as que vostede di aquí, senón é cuestión de cousas cotidiás importantes no día a día do noso Concello. É importante, por exemplo, que se respeten os acordos plenarios e se cumplan, cousa que non se fai. É importante respetar os procedementos reglados nas ordenanzas municipales, cousa que non se fai. É importante respetar e dar cumprimento que te comprometeches facer e logo non faz diante dos clubs deportivos respecto ao pabillón. É moi importante eso. É importante en respetar e cumplir o que se asina, incluso con vostede, señor Salustiano. Se asina unha cousa con vostede, despois non se cumple. Máis do 70% que firmaron fai 3 anos. Ni vostede se ten donde traballar coas persoas que vostede fixo goberno, sin ter que vir a este pleno aquí a buscar o apoio deste grupo mayoritario que vostedes teñen a maioría deste pleno. É importante cumplir, como digo, todo o que se acorda e se aproba, sobre todo neste pleno. Como pretende vostede vir aquí a dicirnos que sería maravilloso isto que propón cando entre vostedes, entre os 3 grupos, moitas veces ou en ocasións se estiran os trastos a cabeza políticamente falando e despois se reprochan públicamente cousas que lóxicamente quedan a vista de todo o mundo, pois o ben que se leva. Como decía un compañeiro, ahora te quero, ahora non te quero, e así nos vai. Incumpride reiteradamente os acordos plenarios. Non cumprides o acordo de vostedes 3 na investidura. Incumpren fragantemente cando seguen permitindo o gasto público sin control algún, señor Salustiano, en cuestións propagandísticas e caciquís en moitas ocasións. Incumpren a orden de pago a proveedores. Se eres amigo, cobras antes, se eres menos amigo, cobras despois, pero se eres superamigo, facturas sin control e, sobre todo, a destajo. Nunca mellor dito. Incumpren máis do 70% das promesas electorais. Incumpren a xubilación de contratos, é dicir, os fan a dedo, tanto a empresas como a colocación e reparación de traballos a través de empresas privadas, como a xudicación que fai o goberno local. Incumpren cando seguen sendo os campións das privatizacións, señor Salustiano, vostede permitindo que este goberno, este Concello, coa súa complicidade, siga sendo o Champions League da privatización, nunca antes na nosa historia. Incumpren o reparto equitativo dos cartos públicos, señor Salustiano, entre os colectivos, os que vostede tanto aplaude, cousa que nós tamén facemos, pero nós decimos claramente que o reparto que se fai dende este Concello por parte do goberno co seu apoio é injusto, é insolidario. E se premian a un sí e a outros non, porque non hai ningún baremo, ningún reglamento ao respecto. Incumplen e manipulan con información falsa os cedenses en asuntos tan importantes como o urbanismo ou o seu posible desarrollo, con grandes pancartas. Incumplen reiteradamente durante máis de 19 anos no urbanismo, en canto ao plan xeral. Me decía vostede antes a modificación das normas, por suposto. Alguna modificación urbanística respecto deso nos últimos 19 anos? 30 anos en vigor, 20 coa esquerda en Saceda. E iso que era malo, malísimo, esas normas subsidiarias. Incumplen, como dixen antes, cos clubs. Incumplen o resto no respecto ao adversario político. Vostede respaldou esa indigna decisión
repugnante da alcaldesa de eliminarme dunha foto institucional a un cargo público, a un representante dos veciños. Vostede legitimou esa acción, vostede e o Partido Socialista. E así podría seguir con moitos exemplos, pero o tempo é o que é, señor Salustiano. A ver se vai ser que agora vostede ven aquí con isto porque a alcaldesa o ven utilizando políticamente, falando, non me entenda mal, para os seus intereses, os da alcaldesa, e non para de todos os veciños e veciñas do noso povo. Agora vostede, señor Salustiano, pretende que se lle lance un bote salvavidas e así pretende vostede vir aquí, como se nada do que sucede fose coa súa complicidade a través do seu voto positivamente ou póndose de perfil cando non interesa e entón deixando que a alcaldesa desempate. A veces hai que dar un paso frente e ser valiente, señor Salustiano. 5 minutos e medio. Termino, señor alcaldesa. Xa dixe unha vez que esta alcaldesa comigo non duraría máis de un telediario. Si me tratase como trata vostede respecto dos acordos. Nada máis. Eu xa sei que contigo non duraría un telediario, ni medio. Salustiano, eu non podo estar máis de acordo na constitución desta comisión. Movemento Salceda somos xente de diálogo, xente de man tendida, pero é certo que xa lle advertín que non íbamos a poder contar co Partido Popular, porque ata agora rexeitou todos os ofrecementos de participación, como, por exemplo, os 2 últimos orzamentos tan importantes para a xestión municipal e para mellorar a vida do povo. Dicen que non sistemáticamente intuía que nesta ocasión non ia ser diferente. O que sí me gustaría é seguir traballando cos grupos de esquerda como vimos facendo ata agora. Moito deste traballo que se menciona na moción xa se fixo de maneira conxunta na búsqueda de mellora de competencias que non son nosas, como a da mobilidade, a do transporte ou incluso a planificación de vivenda pública, na que tanto levamos traballando e incluso levamos compartindo tomas de decisións nos últimos meses. Dende logo nos vamos a estar a favor, era un compromiso das últimas reunións mantidas co BNG, que a pesar da súa abstención no orzamento 2026, nos adquirimos ese compromiso, somos xente de palabra e imos precisamente formar parte desta comisión. Non sei se faltando o Partido Popular ten sentido a mesma, porque eu creo que o diálogo entre a esquerda é posible. A comisión dependerá do informe técnico da secretaria en canto a súa composición. En todo caso, os ditámenes de como calquera outra comisión son ditámenes non vinculantes, o que sí aposto porque esta comisión sexa de carácter gratuito, que nadie perciba retribucións. Estamos aquí para dedicarlle tempo a mellorar a vida da cidadanía, sobre todo en proxectos estratégicos a medio e a longo prazo, sin ter en conta, quen ocupará a fortuna de gobernar o noso concello. Creo que hai que ter unha visión máis amplia, máis aló. Nos, como Movemento Salceda, estamos dispostos a participar en esa comisión. Non podría ser doutro xeito, abertos ao diálogo e abertos a chegar a entendementos sempre. Partido Socialista? Como xa expresamos nas reunións que hubo, sí que estamos a favor da creación desta comisión. Entendemos que hai proxectos que sobrepasan o que unha legislatura e dúas e debería ter o maior consenso posible. BNG? Señor Rodríguez Dávila, eu non podo facer nada se vostedes se sinto ofendido, non sei por qué. Agora, a mí gustaríame que entendese o que aquí se está expoñendo. E me gustaría pensar de que vostede pensa para este Concello máis aló, falando de futuro, máis aló de se vostede é ou non algún día alcalde. Estamos falando dun lugar de encontro dos grupos políticos onde poidamos falar de proxectos estratégicos a medio e longo prazo. Se a vostede todo iso resume nas ofensas
que vostede ten presente neste momento, entón, quero pensar que non entendeu nada do que eu expuxo. Gustaríame que esta comisión fose adiante, se o informe técnico é favorable como pensamos que sí, o Partido Popular decidirá se participa ou non nela. A nos gustaríanos que sí, porque non é máis un lugar de encontro, de debate sobre proxectos que sobre toma de decisións puntuais e diarias. Así o entendemos. Por iso non nos vale ningunha das dúas comisións que hai neste momento montadas, que son para a xestión diaria dos plenos que celebramos cada 2 meses ou os extraordinarios. Estamos falando de ir máis aló no debate e ver a opinión que temos e se somos capaces de concluir acordos que vayan máis alá de se en xuño do ano que ven aquí hai un cambio ou non de persoa que presida este pleno. Estamos falando diso. Partido Popular. Señor Salustiano, entendemos perfectamente a intención, o motivo de por que vostede trae isto. O entendemos perfectamente. Por iso non a vamos a apoiar. O entendemos perfectamente, pero alá vostede. Hai comisións suficientes, como dixen, para debatir, acordar, porque ao final, como os feitos e o tempo nos dá razón, temos probas suficientes como para que eso que vostede pretende crear non valga máis que para que salga o que a alcaldesa e os seus decidan. E entonces, as nosas propostas son públicas, son coñecidas. Vostedes decidan de cales pretendan tirar delas. Tendrán o noso apoio, como nas cuestións importantes para Saceda nos últimos 19 anos que tiveron sempre o apoio deste partido, sempre. Nas cousas importantes, nas que nos creemos, nas que nos defendemos, nas que creemos que son sensatas, coherentes, positivas para o noso povo, e aí estivemos e seguiremos estando. Non é necesario unha nova comisión para defender infraestructuras e equipamentos importantes e necesarios para o noso concello. Como digo, son coñecidas. Nos nosos programas electorales, respaldados, como digo, maioritariamente por Sacedenses, falamos de máis policía local, de edificio multidisciplinar, de máis saneamento, de vivenda, de Galiña Azul, de centro de día, de enlace da Goela, da reforma integral do Parque Raíña Aragonta, da circunvalación, do gran parque lúdico de desplazamento nas ribeiras do Caselas, a ampliación do complexo deportivo do Penedo de Redondo, así como do campo da Gándara e a nova zona deportiva Novo Ralliño, etc., etc., etc. Son públicas, coñecidas e, como digo, respaldadas pola maioría dos veciños. Insisto, é unha comisión onde van a estar persoas que incumplen o acordado, que dicen unha cousa e a contraria, incluso no propio pleno, pois, oiga, créame vostede que nos estamos para perder o tempo con persoas que incumplen a súa palabra. E non me refiro a vostede, que vostede, como ben sabe, temos falado de outros asuntos e polo menos me teño que lle recoñecer públicamente que o que dice o cumple. Outros non. E iso é o triste da política, lamentablemente, nos tempos. En Saceda sucede. E o máis grave é ter unha alcaldesa que discrimina e elimina o adversario que discrepa con ela. E iso é o máis antidemocrático que xamais viviu este Concello no período democrático. E como por comprenderá, con a persoa que trata ao portavoz do grupo maioritario, pois que quere que lle diga. Xa lle dixo unha vez, e todos sabemos o porqué a alcaldesa e a alcaldesa, señor Salustiano. Eu sei que a veces vostede lle molesta que yo recordemos, pero temos que recordarlo. E a pesar de todo iso, como me queda, pois o tempo como me queda, por iso antes o compañero Joaquín dicía do regulamento que tendría que ser flexible en función dos temas a debatir, porque en outros sobra pois 2 minutos e en outras cuestións pois se necesita máis tempo, non? Pois, como digo, señor Salustiano, sinto recordarlle, pero a verdade, o negacionismo do seu partido pois é negar a realidade na que vive, e me refiro en este momento ao noso Concello, de non aceptar onde está, de non saber con quen está e para que o está, pretendendo dar unha imaxe de moderado con esta proposta, que xa digo, no fondo podemos estar de acordo, pero non no fin e no resultado que vai ter, porque, como dixen, as persoas que o van a conformar pois van a ningunear o acordado e non van a respetar, lóxicamente. Pois, como digo, ven aquí a tentar dar unha imaxe de moderado cando detrás desta proposta está, pois, lóxicamente, o seu fracaso políticamente falando, non me o tome a mal, e da complicidade co goberno de momento Saceda no gasto público. O vimos antes no recoñecemento extrajudicial e vai a pasar por ano, como ben dixo o compañero Joaquín. E o máis grave é que a veces nos olvidamos que temos un préstamo de 2,2 millóns de euros no banco sin pagar, que vai a empezar a amortizar no ano 27.
a maiores do REZ que vai a quedar po ano 27, que vai ser unha salvajada. Iso é o tema serio que tendríamos que falar. E vostede, lóxicamente, é cómplice co goberno actual e, polo tanto, queira ou non queira, pois é corresponsable do que está sucedendo no noso Concello. Dun orzamento, como lle dixen antes, en solidario coas entidades culturais do Entroido, dos colectivos, dos clubs deportivos, das trías de aguas, así mesmo, pois os non da transparencia en cuestións tan trascendentales como a economía do noso Concello, na contratación do persoal, na adjudicación de obras, servicios, mantemento, etc. etc. Pero mire, remato dicindolle que a pesar de todo eso, mire si este grupo mayoritario é proclive a que en temas fundamentales nas comisións xa constituídas e arregladas se debatan e acordemos que non nos vamos a votar en contra desto. Vostedes sabrán se a queren crear ou non. O noso voto vai ser unha abstención para, unha vez máis, darlle a demostrar que respetamos iniciativas con bo fin, pero que o que esconden é, como lle dixen antes, pois a súa impotencia ante un goberno minoritario que co seu voto en moitas ocasións permite incumplir o que vostede defende. E iso ten que ser moi duro, señor Salustiano. Eu entendo, pero, como lle dixen fai un rato, vostede sabrá con quen está e para o que está. Nada máis. Eu creo que debería deixar de repetir o mantra de goberno minoritario. Creo que debería respetar a democracia representativa. Non sei se sabe como funciona. Deixe de 6-7, Santi. Imos ver. Non sabes como funciona. Non sabes como funciona. Definitivamente queda claro que non sabes como funciona a representación. Vale, da igual, non pasa nada. Repito, señora Cadesa, o goberno sodes 4, sí ou non? Repito, non sabes como funciona a democracia. Tiña dúbidas, pero agora acabas de aclaralo. En todo caso, lástima que antes de crear a comisión de participar... No, que ti non deberías falar por abaixo, como faz sempre cando fala a alcaldesa, porque cando eu falo, cando ti falas, eu non interrumpo. Pero, bueno, últimamente perdes os papéis con moita facilidade, de verdad, non sei que che pasa. Non deberías facelo por respeto á presidencia e por respeto ao resto dos teus compañeros e compañeiras. Lástima que sin crear unha comisión que podría tratar aspectos tan importantes e que ademais pleno tras pleno nos recorda ao Partido Popular como o tan necesario pexón para a Salceda de Caselas, que no seu día, no 2016, foi que de tumbar un documento que se podría aproveitar, levar esa mesa, consensuar, negociar, aportar, chegar a encontros. Claro que hai que debatir. Non somos partidos políticos con diferente ideoloxía e claro que hai que debatir. Iso, dende cando é malo? É imposible. Bueno, non vas a respetar nunca a presidencia, Santi, está claro, pero da igual. Está claro que non o vas a respetar. Nos sí que apostamos pola creación desta comisión porque temos unha perspectiva, como decíamos, diferente. Nos velamos polos intereses da veciñanza e pola mellora de Salceda e independentemente de quen ocupe a alcaldía, temos claro que queremos o mellor para o noso pobo. Contade con Movemento Salceda, contade con esta alcaldesa, diálogo, mantendida sempre, pero no seu momento o Partido Popular decidiu romper relacións ca alcaldesa e vexo que neste caso está sendo coherente e non querrá formar parte dunha comisión na que eu estea. Partido Socialista? BNG? Ben, eu agardo que saia adiante. Señor Rodríguez Ávila, co relatorio que fixo de medidas do seu programa electoral, demostroume que efectivamente vostede ao pensar no futuro sempre pensa no mesmo, non? Se a alcaldía é súa ou non é súa. Eu non se me ocurriu traer aquí, detrás desta proposta, unha serie de cousas que ao BNG lle interesaría falar. Non se me ocurre traelas, porque creo que debe ser un espacio aberto donde poidamos, decir, interesa falar desto cara ao futuro e que os demais poidan responder, non? En todo caso, se vai adiante, esperemos en positivo atoparnos nese punto de encontro e ter realmente ideas para expoñer. Pasamos á votación da moción do Grupo Mixto BNG para crear unha comisión informativa para o estudio e valoración de iniciativas estratégicas e ou asuntos de especial trascendencia para a cidadanía de Salceda. Votos a favor?
Votos a favor de Movemento Salceda, PSOE e BNG, abstencións do Partido Popular. O seguinte punto, o punto número 10, moción do Grupo do Partido Popular para a retirada do anagrama SC do mobiliario, equipamentos e organismos públicos municipais. Así reza o título da moción que meteu o Partido Popular por rexistro. Palabras? Ben, como é coñecido, o noso grupo sempre estuvo en contra da utilización deste anagrama que non foi aprobado en ningún acordo plenario, simplemente e llanamente pois o implantou o goberno do BNG no seu momento, e logo o propio BNG renegou del, incluso o Partido Socialista estando no goberno se nos propuxo traer unha moción a pleno que despois incumpliu na súa votación, e polo tanto unha vez máis, ahora te quero, ahora non te quero. E dado que o señor Salustiano fai un tempo pois truxe a pleno, concretamente o 31 de agosto do ano 23, pois unha proposta para, entre outras cousas, pois substituir ese anagrama pois polo escudo oficial, este sí, aprobado en corporación, respaldado por a heráldica, etcétera, etcétera, do noso Concello, estando nós de acordo con eso e aprobado unánimemente por este pleno, e unha vez máis incumplido pola señora alcaldesa, señor Salustiano, ao que antes me refería, pois aproveitamos para traelo aquí e poñelo ante a realidade que temos no noso Concello. Por lo tanto, o Concello de Caselas dispón dun escudo de imaxe institucional oficial aprobados conforme a normativa vixente e destinados a representar a administración municipal en todos os seus actos, comunicacións, notificacións, mobiliarios, soporte público e todo relativo á propia administración local, por iniciativa propia ou indirectamente. Nos últimos anos detéctase a presenza do anagrama ESC en diversos elementos de titularidade municipal, tales como mobiliario urbano, vehículos, iniciación, documentación e mesmo organismos públicos dos que forma parte o noso Concello, como é o Consorcio de Augas do Louro, entre outros. Este anagrama non forma parte da imaxe institucional oficial do Concello de Salceda Caselas, nin consta como símbolo aprobado pola corporación nin por ningún órgano competente e moito menos respaldado por heráldica. A súa utilización xera confusión na nacionalidade respecto de si ou non é o escudo oficial, falta de coherencia institucional e unha imaxe pública non axustada á identidade oficial do noso Concello. Compre lembrar que no mandato 27-21 xa se falara da retirada de dito anagrama a iniciativa do noso grupo, mesmo en varias ocasións dende entón ata os nosos días o Partido Popular reitera a súa eliminación deste logotipo barra anagrama que non representa a todos os salcedenses. A última vez que debatimos sobre este asunto foi no ano 23, cando o Grupo Mixto BNG, impulsor e responsable da implantación de dito anagrama no seu momento, presentara agora unha moción solicitando a retirada do mesmo, nunca é tarde para corrixir un erro, sen que ata a data se teña producido unha actuación integral para mudar esta situación. Esa petición foi respaldada pola maioría deste pleno, polo que o incumplimento de tal acordo por parte da alcaldesa é flagrante, antidemocrático e intolerable. Vostede, unha vez máis, non acata o mandato maioritario e non respecta nin o regulamento nin os acordos plenarios, señora alcaldesa. Co obxectivo de garantir a neutralidade institucional, a coherencia da imaxe pública e o uso exclusivo dos símbolos oficiais, considérase necesario proceder á eliminación do citado anagrama en todos os soportes e representacións municipais, polo que propoñemos os seguintes acordos. 1. Retirar o anagrama SC de todo o mobiliario urbano, equipamentos dotacionais, deportivos, culturais, sociais, vehículos, documentación, material fungible, sinalización de todo tipo e demais elementos de titularidade municipal nos que apareza. Comunicar aos organismos e entidades dependentes do Concello en nos que formamos parte, Consorcio de Augas, Mancomunidade da área de Vigo e calquera outro ente público municipal que eliminen igualmente o citado anagrama dos seus soportes, documentos, comunicación, substituindo todo polo escudo oficial. Restituir exclusivamente a imaxe institucional oficial do Concello de Salceda Caselas empregando o escudo e símbolos aprobados pola aprobación municipal e publicados nos respectivos boletíns e diarios oficiais. Encargar aos servizos municipais competentes a elaboración dun inventario dos elementos afectados e un calendario de retirada, garantindo unha execución eficaz e coordinada. Dar traslado deste acordo a todos os departamentos municipais, organismos dependentes das diferentes administracións provinciais, autonómicas e estatais, así como as entidades dependentes do Concello e a todos e cada un dos colectivos, agrupacións, asociacións, entidades
etc. existente no noso Concello para o seu cumprimento. Creo que non hai moito máis que decir. Simple e llanamente, se estamos ou non de acordo en seguir pois permitindo que o Goberno utilice un anagrama, un símbolo que non foi respaldado pola Corporación Municipal. Moi ben. Bueno, unha vez máis, vasme a permitir, viñecheste moi arriba no entroido. Viñecheste moi arriba. E de verdade, con total humildade, sin... Para min isto é unha cuestión secundaria. Levan perdido vostedes tempo e tempo con esta cuestión. Non sei cantas veces xa viu a sesión plenaria, cantas, momentos públicos falaron deste tema. Ojalá lle dedicara máis tempo a traer propostas constructivas para Salceda, para a mellora do pobo. Recontarei cantas mocións e cantas propostas truxeron esta sesión plenaria ao Partido Popular. Sin embargo, sí que viu veces a cuestión do anagrama, como lle chaman vostedes. Sinceramente, non acabo de entendelo. De verdade que non acabo de entendelo. O anagrama, que ao final é unha marca corporativa, que moitos gobernos cando chegan a ser goberno pois utilizan, son elementos e imaxenes modernas que falan de cambio, que falan de modernización e que fan todos os concellos, independentemente da corre política cando goberna. Eu traíalle uns exemplos aquí. Por exemplo, mire, TUI, marca corporativa e marca institucional, Concello do PSOE. Pero tamén temos a do Rosal, tan pronto chegou o goberno, a de Tomiño. Son iso, marcas corporativas. Por suposto, hai do PP, o primeiro que fixo o alcalde do Porriño al chegar. Ata a Deputación deixou de usar o seu escudo para utilizar esta marca corporativa. E, evidentemente, nos, para visibilizar o noso traballo e outra forma de traballar, cando chegamos ao goberno, pois creamos a nosa marca corporativa. E nada ten que ver iso, pero absolutamente nada, que a eliminación do escudo, esa patraña na que só vostedes creen, nada ten que ver con iso. O sea, o escudo está nos documentos oficiais que se remiten a cada un dos fogares. Está, fíxese vostede, na numeración de cada un dos fogares do término municipal de Salceda de Caselas, nas portas de cada unha das casas, nos convites que lle remito pola festa dos Callos, pola festa do Cristo. Eu non sei por que falan de eliminación. En definitiva, o escudo sempre estivo presente. Vostedes non se preocuparon tanto da eliminación de outras marcas que son anticonstitucionais e que ademais están baixo unha lei de memoria histórica. Desas nunca truxeron ningunha proposta, nin de cambio de nomes de rúa. Non, desas non teñen interés. Acusar o goberno de eliminar o escudo cando non é unha verdade, bueno, pois parece, vostedes pensan que ten rentabilidade política. Repito, fano todos os concellos de todas as cores, pero bueno, cando empeñan nunha cousa e non hai quen os saque de aí. E debe ser o primeiro caso que sin gobernar queren impor eles cal ten que ser a imaxe do Concello. É curioso. Cando chegue vostede ao goberno, xa sabe o que ten que facer. Por se a sacar todos os SCs, tamén lle digo, vai ter chollo. Vai a levar unha legislatura inteira, porque hai un feixe deles. Saque a imaxe corporativa. Seguro que non ten nada mellor que facer Salceda que dedicarlle o tempo do seu personal de vías e obras, de limpeza, a facer o que vostedes piden en esta moción. Este escudo, o escudo de Salceda de Caselas, é do 78. Xa o dixen no seu momento a Salustiano. Non está adaptado ao reglamento, non dice a verdade nesta moción. Foi aprobado no decreto en Madrid, o decreto non o lembro, pero sei a data, porque ademais é a data do meu cumpleanos. Tiña eu exactamente un ano, 19 de 9 do 77. Antes, ademais de que tuveran lugar as primeiras eleccións democráticas. Home,
O escudo igual algún restyling necesitaba. E a mí me gustaría que esa proposta sí quedase sobre a mesa, que o escudo nos representase a todos e que fora un escudo post-democrático. Sería importante. E sería, ademais, un tema interesante para esta comisión que queremos montar. Falar de escudo e falar de bandeira, que incorpore elementos que nos identifican, como entroido, como rancho. Iso sí que sería debate. Non vir aquí a decir que hai que retirar unha marca corporativa que todos os gobernos utilizamos. Iso é perder o tempo, perdóneme, é perder o tempo. Este goberno teno claro, vai seguir utilizando a marca corporativa e o escudo, como fixo sempre. Fíxese que hasta temos unha proposta para este salón, que non é alá moi acaído, de facer neste fondo con un decorador local, que ademais está recibindo moitos premios últimamente, proposta que vos presentarei, de inmortalizar pois ambas as dúas cousas, o escudo, que teñan reflexos nas nosas parroquias, e se pretendía leválo pois a un órgano para compartir, como podía ser esa comisión, e que fora por unha decisión consensuada, porque eu creo que estas cousas así teñen que ser. Esa é toda a enquina e todo a xenreira que lle ten este goberno según vostedes o escudo. Deixen de enganar, de facer bandeira de algo que non é. Sepan distinguir. A xente de Salceda non é tonta, Dicen aquí, confusión na cidadanía. Home, o noso povo intelixente, igual que o de Porriño, e igual que a xente da Deputación, de Tomiño, de Tui de Rosales. Saben distinguir entre unha marca corporativa e un escudo. Falta de coherencia institucional. En que? En que hai falta de coherencia institucional? Unha imaxe pública non axustada á identidade oficial do Concello. Un escudo de 78, antidemocrático, aprobado. Bueno, en fin, este goberno seguirá utilizando ambos os dous, as dúas imaxes, o escudo máis a nosa imaxe corporativa. Partido Socialista? Bueno, nos creemos que o máis lóxico sería acordar en que lugares se coloca o SC do goberno. Por exemplo, falan de mobiliario urbano, entendemos que cousas que trascenden, que van durar moito tempo, se podría acordar utilizar o escudo oficial, independentemente que despois se lle faga un restyling, que todo varía no tempo. Estamos falando de bancos e cousas así que duren tempo, que se utilice o escudo oficial, por lo menos o que está vixente ahora, vamos, e logo máis adiante se mira de mudarlo de alguna maneira, pois será outra cousa. Benega? Bueno, nós estamos de acordo con algunha cousa que dixo a señora presidenta, con outras, pois, disentimos, non? Precisamente estamos de acordo en que a comisión que propomos, e non é porque isto teña sexa un asunto de estratégico para a veciñanza, pero sí podería o debate situarnos a todos de como debemos usar o símbolo oficial e como se debe usar calquer imaxe, eu non diría corporativa, porque isto non é unha empresa, pero sí imaxe, en todo caso, gubernativa, porque corresponde ao goberno. O Partido Popular sabe... Disculpa, Tano, chamase así, a imaxe corporativa. Ben, o Partido Popular sabe que en esta materia non hai nada legislado que obrigue a mudar as siglas que neste caso o goberno está usando desde o 2007 ao 2008. Sábeo porque daquela, cando se debateu xa no 2008, había un informe da Secretaría e eu penso que non mudou normativa ou legislación ao respecto conforme ese tipo de imaxes ou logos non tiñan por que estar sometido ao pleno. Podía decidilo a alcaldía. Nós, o que propuxemos no 2023, non falábamos para nada do SC, nos falábamos de onde debe estar o escudo, que a mí tampouco me gusta, esa coroa
a verdade é como para botarse a tremer, non? Pero é o único símbolo oficial aprobado por esta corporación. Esa é unha realidade. Entonces, onde debe estar cada cousa? Ese é o que nos pretendemos por. O sea, o respeto ao escudo porque representa a toda esta institución con independencia logo de que, efectivamente, este goberno ou no futuro outro que haxa teña a súa imaxe de goberno. Son cousas que nos creemos que debíamos chegar a un acordo onde situar a visibilidade de cada cousa, para que? Para que o que acordemos hoxe ou mañá ou dentro dun mes, en xullo do ano que ven, se eu estou na alcaldía, se está o señor Santiago de León, se está o señor... Quen se presente por aquí e chega aí á alcaldía, que non poida, que respete os acordos que adotemos en canto á simboloxía que representa o Concello, por unha parte, e o equipo de goberno por outra. En eso estamos de acordo, señora presidenta, que para nós era un punto interesante leválo a esa comisión, pero non coa idea de que nos veña a vender vostede outra vez de unha bandeira, non sei que, porque estamos bastante fartos xa de tanta bandeiritis. Entroulle a todo o mundo o tema da bandeiritis, non sei por qué. Non hai que ir moi lonxe, por aquí temos próximo, bandeiritis, parece que todo o mundo necesita unha bandeira. Eu teño unha, a min chégame. En todo caso, eu, se o Partido Popular quere retirar a moción e tratalo como primeiro punto nesa comisión que creemos que se vai a institucionalizar, nós estamos dispostos a dar o debate ali. Indudablemente, vostedes centran o tema no SC, casi se dedican toda a moción a falar de retirar. Nós non falábamos de empregar uns gastos o que eso suporía en eliminar o SC, simplemente empezar a mudar determinadas cousas sin que eso supoña un gasto, porque po ano que ven falarían do gasto que se levou nese sentido, non? Entonces, eu lles pediría que o retirasen e que o levemos como primeiro tema de debate a esa comisión e cheguemos a un acordo onde debemos poñer cada símbolo, o que representa a esta institución, que é o único aprobado, e o que pode representar en cada momento ao equipo de goberno. Partido Popular? Señor Salustiano, sinto que vostede vaya en contra do que vostede propuxo. Aquí está todo pleno. Vostede propoñía o que propoñía. Vostede apoiou, respaldou. Nós tamén, o Partido Socialista tamén, e o Movemento Salceda tamén, unánimemente. Quen incumple aquí os acordos plenarios? Que ao final, isto, a xente que nos pode estar escoitando ou vendo, vai dicir, oye, o sea, que o que aproba a maioría do pleno non se respeta. E máis cando é unánimemente. O sea, que a interpretación da presidencia actual se pasa el acuerdo plenario por donde lo considere. O sea, colle, arrugo e tiro a basura. Si interesa, sí. Dependendo que no apoie, como apoie, entón interpreta, como ten a última palabra, dice o que dice, tergiversa a realidade, manipula, non dice a realidade, pero bueno, por sorte ahora están grabados os plenos e poden escoitar o que dice cada quen, non? O triste, señora alcaldesa, é perder o tempo en traer esta moción porque vostede incumple o acordo plenario, e o traeremos porque 3 anos despois de aquel acordo vemos que nada se fixo ao respecto, e máis que nada tamén para ver se siguen pensando mesmo os membros desta corporación. O que nos entende é que vostede, pois como digo, perda o tempo en outras cuestións non tan importantes para o noso Concello e si se dedique pois a por todo o empeño en ocultar un escudo sin alcaldesa aprobado en un pleno democrático pola corporación municipal. Non, como vostede dice antes, da Constitución. Foi aprobado polo pleno municipal de Saceda de Caselas. Por lo tanto, nada máis, se vostedes siguen pois ou mudan de postura e queren que se siga utilizando, perfecto. Eu xa digo que, independentemente de os organismos, concellos e institucións
que adoten esas decisións de utilizar anagramas, pois eu e este grupo está totalmente de acordo. E yo digo, e yo dixen a quen preside institucións que o implantaron, pero iso é unha decisión personal deste grupo, deste concelleiro, respaldado polo grupo maioritario desta corporación, onde unanimemente sempre dende o ano 2007 estuvemos unidos en estas cuestións como en todas outras, por suposto. Pero en esta estuvemos sempre unidos. E non o traemos cada mandato, non o trouxemos cada mandato de debate, o trouxemos cando vimos que en este mandato se truxa a pleno por parte dun grupo político esa proposta, respaldada unanimemente por esta corporación, e 3 anos casi despois, vendo que non se acatou ese acordo saído deste pleno, pois o volvemos a traer. Que problema hai? É un debate político onde queda e vai quedar pois públicamente a postura de cada quen. O Partido Popular, lógicamente, está en contra da utilización dese anagrama logotipo representando a todo o Concello. Outra cousa é que un poida facer puntualmente un anagrama ou polo tempo en unha, pois bueno, pois imaginad, pois o tema da Plaza de Abastos, por exemplo, iso non ten nada de malo. Agora, o escudo oficial, suplantalo, é dicir, poñelo en pequeniño, o escudo oficial e poñer en grande o que a mí me interesa, porque aquí estou yo, ainda que como teño dito en moitas ocasións en os últimos mandatos, pois non é só dunha parte dun grupo político. Nada máis. Eu repítolle, señor Davila, cando goberne, cambie vostede o que considere. Non se ocultou xamais o escudo e seguiremos utilizando a imaxe corporativa. E estamos, como non podía ser de outro xeito, en contra da moción e vamos a votar en contra. É así. Partido Socialista? BNG? Bueno, eu dixen que coincidíamos coa señora presidenta que sería un punto a tratar nesa futura comisión. Comprométese na primeira reunión, unha vez que se constituya, a tratar este tema? Tratar o tema de ubicar e uso de tanto a imaxe como o escudo. A tratar o tema? Non hai ningún problema en levala a esa mesa. Votamos, pois, votamos a moción do Grupo Partido Popular da retirada do anagrama, nome que lle dan eles, do mobiliario e equipamento e organismos públicos municipais. Votos a favor, Partido Popular, abstencións, BNG, votos en contra, Movemento Salceda, Partido Socialista, repetimos, votos a favor, Partido Popular, abstención, BNG e votos en contra, Movemento Salceda e Partido Socialista, queda rexeitada esta moción. Moción do Grupo do Partido Popular sobre xustificación previa das asignacións económicas destinadas aos grupos políticos municipais. Tedes a palabra. Ben, vamos ler o que é a moción. Despois diremos catro datos. As asignacións económicas que perciben os grupos políticos municipales teñen como finalidade exclusiva sufragar os gastos de funcionamento ordinario derivados da súa actividade institucional no Concello, de acordo coa normativa vixente en materia de financiamento dos grupos políticos. Co objetivo de reforzar os principios de transparencia, control do gasto público, eficiencia administrativa e bo goberno, considérase oportuno establecer un procedimento de xustificación previa que permita coñecer, antes do seu abono, o destino previsto das cantidades asignadas a cada grupo político. A implantación deste sistema permitiría garantir que os fondos públicos se destinan estritamente aos fins establecidos, mellorar o control interno e a fiscalización das asignacións, incrementar a confianza da cidadanía na xestión municipal, homoxeneizar criterios e procedimentos entre todos os grupos políticos representados na corporación. Por todo o exposto, propónse ao Pleno a adopción do seguinte acordo. 1. Establecer a obrigatoriedade de que todos os grupos políticos municipales presenten unha xustificación previa detallando o destino previsto das asignacións económicas que lle correspondan antes de que se proceda ao seu abono.
Condicionar o pagamento das asignacións económicas á presentación e validación previa da citada xustificación polos servicios económicos municipais. 3. Encargar aos servicios económicos e de intervención a elaboración dun modelo normalizado de xustificación previa que deberá ser empregado por todos os grupos políticos municipais. Publicar anualmente no portal de transparencia un resumo das xustificacións presentadas e dos importes abonados, respetando en todo momento a normativa de protección de datos. Dar traslado deste acordo a todos os grupos políticos municipales, así como aos servicios administrativos e económicos do Concello, para os efectos oportunos. Ben, isto ven un pouco a colación, como a máis así o recolle, neste caso do informe da señora interventora municipal, informe do REC, que dice: en canto ás asignacións a grupos políticos, non consta que se presentara a xustificación dos gastos correspondientes ás aportacións anteriores. Ben, como ben sabemos todos, a veciñanza, algúns sabrán, pois outros non, ou grupos políticos que representamos neste Concello, temos unha asignación en función ao número de concelleiros que está regulado, hai a normativa que regula ditas asignacións. En este caso, o Partido Popular ten unha asignación anual polos 6 concelleiros que o tuvo de 2.625,24 euros. Momentos Aceda, por 4 concelleiros, ten 1.918,44 euros. Partido Socialista, 2 concelleiros, 1.211,64 euros. Grupo Mixto BNG, un concelleiro, 858,24 euros. E o que se pretende, é moi sincero, pois é que justificar unha transparencia máis de cada veciñanza cos cartos, os fondos que reciben cada grupo, pois que se justifiquen e se destinen ao que a normativa dice ao respecto. E, ao mesmo tempo, pois cumplir co que nos dice a interventora municipal. Palabras, Movimientos Aceda. Sí, como ben dijo aquí, bueno, aquí habrá que tocarnos un pequeno tironciño de orellas a todos os grupos, porque, bueno, sí que creo que ningún de nós, incluído PP, que ahora trae esta moción, fixo as oportunas xustificacións económicas. Si me equivoco, corríxame, señor Joaquín. Bueno, de momento estamos a favor, ¿no? Al final, nos temos as nosas contas son públicas dos nosos simpatizantes e militantes, e non temos ningún problema en expolas e en que salgan no portal de transparencia. Bueno, perfecto, totalmente de acordo. Bueno, veremos como facer esta justificación previa, pediremos informe de intervención, bueno, de como é o modelo de facer, porque entendo que habrá que facer unha justificación previa, pero tamén habrá que facer unha justificación posterior, porque ao final ti coa justificación previa só tes digamos que un orzamento, non? E tes unha previsión, non tes despois a realidade. E, bueno, pois daremoslle aínda, se tal, pois máis traballo aos servicios municipais que, bueno, están bastante folgados, entón, bueno, vamos a darlle un poquinho máis de traballo. Nada, pouco máis que aportar. O voto en principio vai ser a favor. PSOE. Estamos a favor tamén. Todo que sexa transparencia, que se impoñe, que se vaya para adiante. Grupo Mixto BNG. Nós estamos de acordo, pero pedimos que o primeiro punto de acordo que se modifique, porque unha xustificación previa detallando o destino previsto é que o destino previsto pode non cumplirse. Entonces, nós estamos de acordo que a final de ano todos os grupos presentemos xustificación de gasto, con independencia de que logo se tarde ano e medio en cobrar. Agora, facer a xustificación previa
sobre un suposto destino donde vai a subvención por grupo municipal, me parece que non é moi coherente, non? Partido Popular. Eu creo que é posible. A prova temos encima da mesa. Temos as asignacións correspondentes ao ano 2025, xa pasaron o ano 2025, e os grupos non percibiron esa asignación. Entonces, eu creo que se pode justificar perfectamente os gastos que tuvo os grupos durante o ano 2025. Entonces, que se plantea é, antes de percibir, que eu sepa, nunca se percibiron, por exemplo, do ano 2026, no mes de xaneiro. Normalmente estáse percibindo en dúas por semestre, por decirlo de unha forma. Entonces, aquí o que se está dicindo é, cando se sigue o sistema de por semestre, pois antes de xuño, a asignación dese semestre pódese justificar, aportando as correspondentes facturas en recibos o que proceda. Eu creo que é factible perfectamente. Que o que queremos dicir é iso. Nunca, repito, nunca, ni a máis, creo que non é procedente que a 1 de xaneiro se perciban, ou no mes de xaneiro se perciban as asignacións de todo o ano. Eu creo que, como se está facendo, ainda con retraso, pero por dúas cuotas, ou dúas asignacións anuales, semestrales. Entón, por cada semestre, perfectamente se pode justificar os gastos que hubo nese semestre. Despois, si o señor Alejandro, máis traballo ao servicio municipal, realmente é o que nos está dicindo intervención. Eu creo que os veciños necesitan transparencia e necesitan saber eses cartos que salen dos impostos dos veciños onde van destinados. E a señora interventora municipal así non lo está dicindo, que está sin justificar. Nunca se reglou isto. Eu creo que se vai sendo hora de que se regle isto. E nada máis, o orzamento, non sei a que orzamento se refería. Iso xa hai unha asignación, a que se refiere, xa hai unha asignación que corresponde por unha normativa que o regula. É pouco máis, é simplemente o que se pide que se justifique de onde se destina esos cartos ou de onde se destinou esos cartos que percibimos os grupos. Nada máis, non ten moita máis volta que dar. Movemento Salcedo. PSOE. Benega. Señor Núñez Troncoso, o último que acaba de dicir non coincide co que aquí está escrito. Por iso eu puxe en cuestión. Aquí di, presente unha justificación previa detallando o destino previsto das asignacións económicas. Isto hai que redactarlo. Cada mes de xaneiro se justificará o do ano anterior, por exemplo. Nos válenos. Bueno, se queres, facemos unha amenda verbal que antes do... Perdón, facemos unha amenda verbal que antes do pago correspondiente se justifique ese pago, esa asignación. A onde foron destinados os cartos? Sí, entendo o que quere dicir. Home, ten lógica, senón hai que adivinalo. Como? Que ten lógica, porque senón tes que adivinalo, o sea, pode haber cambios. Pois, facemos unha amenda verbal, aquí o punto 1, que antes do pago que sea, se justifique ese pago. Perfecto. Aceptada a emenda por parte de todos os partidos políticos. Votamos a moción do Grupo Partido Popular sobre justificación previa ás asignacións económicas destinadas aos grupos políticos municipales. Votos a favor. Unanimidade. Hai dúas mocións máis do Partido Socialista. Non chegaron o tempo para que formaran parte da orde do día, da parte resolutiva. Temos que votar a súa urxencia. A primeira delas fala da precariedade na sanidade. Votos a favor da urxencia. Unanimidade. Doulle a palabra ao Partido Socialista para debatir a moción da sanidade en primeiro lugar.
Bueno, boas noites de novo. Bueno, dicir que esta moción en representación realmente da plataforma SOS Sanidade Pública foi presentada polo PSDG e o BNG ademais neste concello nos concellos de Mos e de Porriño en protesta polas deficiencias no funcionamento do Centro de Saúde de Porriño que indirectamente afectan, a parte do Porriño, os concellos de Salceda e de Mos. O PSDG-PSOE e o BNG de Salceda de Caselas dando voz á plataforma SOS Sanidade Pública da Louriña atendendo a situación que estamos a vivir no Centro de Saúde do Porriño, presentamos por urxencia a seguinte moción: solicitar a Xunta de Galicia o reforzo para o Centro de Saúde cos facultativos correspondentes ao horario de tarde. Son numerosas as queixas da veciñanza do que está a acontecer no Centro de Saúde do Porriño, xa que de 6 médicos de familia que deberían estar atendendo os pacientes no turno de tarde quedamos sen ningún. Como resultado temos un centro de saúde no que a súa directora dimitiu e os propios profesionais sanitarios tiveron que poñer cartéis e pechar as súas portas, derivando aos docentes ao posto de atención continuada PAC con 2 facultativos os xoves 22 e venres 23 de xaneiro. Trátase dun servicio que atende os doentes de urxencia de Salceda, Mos e o Porriño, que suman unhas 45.600 persoas que viron eses 2 días como se incrementaba o seu volume de traballo en máis do dobre. Non estamos ante un feito illado, senón ante a consecuencia directa dunha falta estrutural de persoal, planificación, investimento en atención primaria, responsabilidade da Xunta de Galicia e da Dirección do Sergas que manteñen centros abertos sen os recursos humanos precisos para garantir unha sanidade pública digna. A situación das urxencias no punto de atención continuada do Porriño é un tema de recorrente na xenda social e política da zona afectando de xeito crítico a veciñanza de Salceda de Caselas. A continuación, estructúrase a problemática actual baseada nas demandas de plataforma de saúde e datos de xestión sanitaria, problemas estruturais do Pacto Porriño, déficit de persoal, episodios de frecuentes de PAC sen médico, onde o servicio queda coberto únicamente por persoal de enfermaría e celadores. Saturación por ratio. O PAC debe atender a unha poboación combinada que supera os límites recomendados para a dotación de persoal existente, provocando tempos de espera elevados. Falta de reforzos en horas pico, inexistencia dun terceiro equipo médico estable para cubrir os picos de demandas, especialmente en fins de semana e festivos. Impacto específico na veciñanza de Salceda. Dependencia de desplazamentos. Salceda non conta con servicio de urxencias fora do horario ordinario do centro de saúde. Os veciños deben desplazarse entre 10 e 15 km ata o Porriño. Risco por falta de cobertura. Se un veciño de Salceda chega ao PAC do Porriño e se atopa saturado ou sen médico, por estar atendendo un domicilio falta cobertura do Sergas, o paciente debe derivarse ao Hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo, aumentando o tempo crítico de atención. Urxencias de pediátricas. A falta de especialistas en pediatría nas urxencias de atención primaria obriga a case todos os casos infantis de Salceda a desplazarse directamente ao Vigo. Reivindicacións técnicas e sociais. Para que en Salceda existe unha demanda histórica para que Salceda conte cun punto de atención propio dado o seu crecemento demográfico. Garantía de presenza médica. Exíxese que o Sergas garanta como mínimo 2 equipos médicos completos no Porriño para evitar o peche do servizo por saídas de urxencia domiciliaria. Por todo dito, ante a gravidade da situación, solicitamos ao Pleno do Concello de Salceda de Caselas a adopción das seguintes medidas: instar a Xunta de Galicia a cobertura inmediata das prazas de médicos de familia do Centro de Saúde de Porriño e que no punto de atención continuada conten con persoal suficiente de xeito permanente. Instar a Xunta de Galicia a adopción de medidas que freen o desmantelamento da sanidade pública, incrementar o orzamento destinado á primaria ata acadar o 25% do total sanitario. Implementar un plan urxente de saúde mental, dar resposta á crecente demanda deste servicio con servicios públicos deficientes. Rematar coa privatización, poñer fin ao desvío de recursos públicos cara a sanidade privada e iniciar a recuperación dos servicios privatizados. Palabras, Partido Popular. Bueno, hai realidades que lóxicamente son as que son. Logo, esa realidade, dependendo de quen as conte ou as viva, son dunha maneira ou de outra, dependendo do día, as circunstancias, o momento tamén, pois cambia. Pero certa verdade é que algunhas cousas que se contan aquí son certas e, por lo tanto, non podemos estar en contra das mesmas porque son realidades evidentes que
viven pois cidadáns pois non só de eses concellos, sino tamén nos nosos veciños e nos mesmos, non? Pero tamén é verdade que pois outras cuestións non son certas, non? E sempre se dá ou tendemos os políticos a aumentar pois o altavoz e poñer en negrita aquilo que supuestamente está mal, cando en realidade non é que estea mal, senón que a solución pois non depende só da vontade política de quen estea no goberno en unha administración concreta, senón de moito máis complexo como abrangue pois a nivel estatal e autonómico. O certo é verdade que a día de hoxe xa vemos o programa que temos a nivel de España cos médicos e parece que o Partido Socialista obvia o que está sucedendo e pois non recoñece pois que os propios médicos están en contra dese pois convenio marco estatuto marco que quere impor o goberno socialista, non? Por tanto, problemas sempre houve en todos os eidos, na sanidade tamén, e sempre, pois, dentro das diferentes administracións, con diferentes gobernos, se pretendeu, pois, dar solución aos mesmos. Nunca vai ser insuficiente. Podemos volver a mirada fai 30 anos atrás, 20, 10, hoxe, dentro de 10, dentro de 20, e, por tanto, por qué? Porque os recursos nunca van a ser suficientes, as demandas nunca van a ser solucionadas e atendidas como un lle gustaría en momento preciso, rápido e de forma eficaz, e, por tanto, pois, estas reivindicacións pois, existiron, existen, existirán toda a vida. E así é a realidade. E quen o negue, quen se ríe, e quen pois fai muecuas, pois é persoas que pois viven nunha fantasía política, pero que casualidade que cando a un lle toca xestionar e cando un lle toca en reclamar cuestións, pois logo bate ca realidade, como pasou pois no ano 2006, cando se estaba en campaña electoral e se pedía para se hacer unha serie de servicios sanitarios, e cando se chegou ao goberno, verdade, do Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego, logo a Xunta Bipartita puxo diante do espello e dixo que iso que pedides non pode ser, non. Por qué? Porque os datos, os argumentos non políticos, sino técnicos, pois a veces desmontan o que a un lle gustaría conseguir para o seu povo, non? E, por lo tanto, pois, como digo, sendo realistas e conscientes pois, de necesidade de seguir mellorando os servicios pois, sanitarios e non só sanitarios, e non estando de acordo, lóxicamente, con todo o que aquí se dice, pois o noso grupo non vai apoiar, pero tampouco vai estar en contra desta moción. Por ser realistas e por, unha vez máis, decirlle a xente de que ninguén ten a vara máxica para solucionar os problemas, ningún partido que goberne unha administración o ten, porque en España pois hai gobernos de todas as colores, non? De todas as cores, non? Menos de momento que só hai en Saceda, pero si en Castela-A Mancha pois hai o Partido Socialista, en Asturias e nas demais hai coalición, aí está o Partido Popular e no pasado estuveron máis de uns e de outros, en Galicia tamén, e tamén había problemas, non? Por tanto, a sanidade pois o que hai que entre todos aportar en positivo e ir sumando e solucionando os problemas e non facer pois o que levan feito pois moitos toda a vida, non? Que sempre cando se acercan as eleccións pois coller a bandeira de que como son ou pretenden ser ou demostrar diante da xente que son os únicos que defenden o público, pero despois, verdade, despois resulta que permitimos o goberno máis privatizador da historia do noso concello. Hai que empezar a aplicarse o conto e deixarse de historias. Oiga, e dicir que se privatiza servicios en sanidade, que é certo, pero, oiga, o maior contrato de privatización da historia da Xunta de Galicia se fixo no bipartite, están os datos, oficiales. Oficiales. Partido Socialista. Selene, certo, Selene, xa me esquecido de ti. Eu acabo de, así, antes de entrar nesta moción, acabo de escoitar atentamente o discurso do señor Santiago e non me quedou claro nada, porque dixo en distintas ocasións que había cousas que eran verdad, que había cousas que eran mentira, non dixo nin cales eran verdad, nin cales eran mentira. Usted dixo no seu discurso que había cousas desta moción que eran verdade e cousas que eran mentira. E en ningún momento aclarou cales eran verdade, baixo o seu punto de vista, e cales eran mentira.
Falaba de datos, argumentarios políticos, de ser realista, pero tampouco dixo en que estaba de acordo e en que non estaba de acordo, ou cales destes datos que aparecían ou argumentos políticos que aparecían nesta moción estaban apoiados ou non polo seu partido. É dicir, falou sin decir nada, sin posicionarse, dicindo que se vai a abster, unha vez máis, por absterse, porque nin dixo o que estaba ben e o que estaba mal. En canto á moción, que é o que a min me corresponde aquí analizar, nos estamos a favor desta moción, somos conscientes de que o noso Concello crece, os nosos veciños teñen demandas que deben ser atendidas, a saúde, a sanidade e o ensino, baixo o noso punto de vista, teñen que ser primordiais, hai que coidalas e hai que coidar os profesionais que traballan nela para que fagan o seu traballo nas mellores condicións e iso indudablemente repercutirá así nas nosas veciñas e veciños. Queremos destacar un punto moi importante que se fala nestas reivindicacións, que é a parte da saúde mental, que é urxente, dice aquí, no? Implementar un plan urxente de saúde mental. Insistimos en que, afortunadamente, cada vez está máis presente falar disto e a realidade así o demanda, así que o noso voto vai ser a favor. Agora sí, Partido Socialista, no. Benega. Ben, é a verdade escoitar determinadas generalidades, como decir que durante o período 2005-2009 foi cando máis se privatizou na sanidade. A verdade é que me dá risa, señor Rodríguez Davila, dáme risa. Porque nunca a sanidade tivo tal deterioro desde o 2009 hasta aquí, nunca na historia. Nunca, ni siquiera antes do 2005, ni siquiera antes do 2005. Porque vostede fala de falta de recursos, pero que nunca houve tantos recursos para a sanidade privada como agora. Ese o que se yo, esquécese ya vostedes esa parte, a parte da tarta orzamentaria da sanidade cada vez bascula máis para a privada e menos para a pública. Entón, claro, moitos veciños e veciñas nosos descoñecerán este asunto porque non tiveron a necesidade seguramente de acudir ao PAC unha tarde. Ahora, cando o Centro de Saúde do Porriño lle faltan 2 tardes 6 médicos, a xente onde vai? Ao PAC, indudablemente. O mesmo PAC que ten que atender a partir do mediodía a poboación de Mos e a poboación de Salceda de Caselas. E cando a xente se desespera porque pasa horas e horas nun PAC empobrecido en personal, 2 médicas e 2 enfermeiras para atender un PAC. Entón, o personal acaba moitas veces derivándose directamente eles ás urxencias hospitalarias, para que logo veña os responsables da administración que teñen esta situación a dicir que a xente abusa das urxencias hospitalarias. Ou soltando de cando en vez, como aparece hoxe en algún medio, o número de citas ás que non acudimos os doentes. Esquécese decir que cando a un lle dan a cita despois de 14 días, cando lle toca ir ao médico xa non está malo, xa se curou pola súa conta. Esquécese de dicir ese pormenor, sabe? Porque, ao final, os doentes somos os culpables de saturar os servicios que non existen, claro. Iso aparece hoxe nun medio, de cantos que promedio de citas non se acuden, de citas dadas desde o atendemento médico. Que casualidade. Todo iso é casualidade, pero eses datos sabe onde saen? Sabe onde saen? Da administración, donde se move o papel que ten a sanidade pública así. E vostede di que non hai medios, a parte falou dos medios orzamentarios, de cartos, di que non hai persoal, pero que, mire, hai tanto persoal farto de cubrir follas enteiras de vida laboral porque vai un día sí, outro non, un día sí, outro non, e incluso por horas. Eu coñecín personal contratado por horas no ambulatorio do Porriño. Entón, vostede a esas persoas
que se esforzaron en sacar unha carreira para ir á sanidade a traballar, vostede lle parece extraño que collan e se busquen a vida fora daqui? Parecelle extraño? A mí non. A mí non me parece extraño. Xa hai anos, cantos homes e mulleres da sanidade galega se foron a traballar a Portugal. E o goberno que temos aquí estaba despistado de que a xente se vai xubilando e esas cousas. E claro, cando quixo, xa estamos falando de hai 8 10 anos, cando quixeron empezar a botar man da xente que estaba traballando en Portugal, a xente xa estaba asentada ali e tiña a súa vida, estaba feliz, como para volver. E máis sabendo o que se lle ofrecía. Mire o que se lle está ofrecendo. Se ten visto persoas que non pasan dos 40 anos con 3 follas de vida laboral completas. E non pasan os 40 anos. E sabe de que? As anotacións que fai a tesourería cada vez que hai unha alta. E iso na sanidade é un exemplo claro do deterioro. Iso é o que está pasando. Entón, a vostede se lle ocurre decir que en tempos de eleccións nos montamos non sei que, non sei quanto. Nunca houbo tal deterioro da sanidade, señor Rodríguez Davila. Nunca houbo tal deterioro da sanidade. O personal marcha para fora. Non houbo previsións, porque o goberno que temos en Santiago ten que ter previsións a partir das universidades do que se necesita para a vida deste país. Pero non lles preocupou hasta que empezou a virarse a situación e claro, logo pedimos que os médicos traballen ata os 72 e incluso que poidan cobrar a xubilación e poidan cobrar a nómina porque non hai médicos nin médicas. Pero claro, eso é unha falta de previsión, que eso é como isto anda igual, estemos ou non estemos, isto anda igual. Mais ou menos podría resumirse dese xeito. O PAC do Porriño está deteriorado porque está deteriorado o propio ambulatorio do Porriño, o propio centro de saúde, pola falta de 6 persoas que atenden 2 tardes á semana. E iso, indudablemente, leva a que a xente este preocupada. E verán os nosos veciños e veciñas como necesiten ir ao PAC, xa verán como son atendidos. Horas alí. Segunda quenda. Partido Socialista. Bueno, eu creo que no que deberíamos estar todos de acordo é que reivindicar melloras e máis atención no Pacto Porriño. Logo xa cuestións máis xenéricas creo que son secundarias neste caso. Sí que influyen, evidentemente, pero creo que ninguén pode negar os problemas que hai de atención no Pacto Porriño. E para alguén que, por cuestións familiares tira bastante das urxencias, a veces toparse a porta pechada e tirar directamente po cunqueiro, pois creo que a moción é axeitada para a situación actual. Partido Popular. Si a proposta é pedir solucionar os problemas que hai no PAC do Porriño, lóxicamente, nós non estamos en contra de que se mellore a situación. Outra cousa é que se meta allos con cebolas se diga o que se dice, o que se pretende acordar aquí, que son cousas diferentes. Por iso que a abstención e o coherente para a nosa parte no sentido de que nós non podemos votar a favor de todo o que aquí se di, sin embargo, sí que, por suposto, estamos de acordo en pedir e seguir mellorando. Oiga, Salustiano, vostede acaba de facer un discurso político, é normal, non? Un bloque negacionista galego. Iso é a súa bandeira, verdade? Levan toda a vida con no, é dicir, non son capaces de apretar o botón do sí ni unha sola vez. Negar a realidade dos últimos 19 anos respecto ás infraestructuras sanitarias é que vostede non vive aquí. Solo na nosa contorna, cantos centros de saúde novos se fixeron, señor Salustiano? Cantos? Quero que yo recordeu? Olla, Tui, Salceda e ampliación de Porriño. Próximamente Pontareas, Mos, solo na nosa contorna. Solo na nosa contorna. Que dicir dos hospitales, que eran dos hospitales galegos fai 20 anos, 16 anos atrás, e o que son hoxe. O que son hoxe, as infraestructuras sanitarias que temos en Galicia. Vostede víase a por aí adiante, imagino que algo sí. Vostede ve o que hai por aí adiante. Por aí adiante me refiro a España, ou incluso fora de España, respecto a hospitales. Vostede ve o que temos en Galicia, con todas as melloras que hai que facer e con todos os problemas que temos.
oiga, valoremos un pouco que temos que o fixemos entre todos e non nos tiremos pedras á cabeza. E o reflexo dexo é que habendo problemas a veces momentáneos, circunstancial, pero non só, como dixen antes, por unha decisión política, senón por moito máis, e non só dun goberno, senón de outros tamén. Ou é que non veo o que está pasando en España, pero non agora, senón anos atrás tamén, con respecto a outras situacións sanitarias. Aquí a culpa é de quen ten a responsabilidade do goberno en cada momento, pero tamén a veces é culpa da sociedade, sí, por suposto que sí, tamén, por suposto que sí. E incluso dos propios, lóxicamente, facultativos, porque como en toda na vida, hai grandes profesionales, pero hai outros que non son tanto, Me refiro á súa responsabilidade de exercer o seu traballo como tal. Hai de todo na vida, tamén no tema sanitario. E bueno, en fin, xa para terminar, o que decían, aquela campaña contra o cunqueiro, por terra maleaire, que se iba a cobrar por non sei que, por outro. Ao final a xente vai ali, e lóxicamente, como eu, teño unha opinión ao respecto, hai aspectos que están ben e hai outros que non están ben, pero non é o que decían, señores. Iso é unha obra do que hai que estar orgullosa. E é da envidia de moitas comunidades autónomas de España. Moitas. Pero claro. Por iso che cobran cando vas a salir. Verdade? Venga. Eso é o que vos molesta. Que o Partido Popular faga infraestructuras de primer nivel en Galicia. Insisto, abstención polo que argumentei anteriormente. O continente importante, pero contido tamén. Non vale o burro grande ande ou non ande. Selene. A iso me refería. As infraestructuras evidentemente son importantes, pero os recursos humanos que nelas desenvolven o seu traballo é fundamental. De nada nos sirve un bo centro de saúde cheo de equipamentos se cando unha veciña ou un veciño ten que ir ás urxencias non hai un médico para utilizalos. E quero ser clara na miña pregunta, porque outra vez utilizou 3 minutos e medio baixo o meu punto de vista sin dicir nada desta moción, que é, vou a facela máis clave, que é co que vostedes non están de acordo desta moción. No, esta moción ten unha páxina e media. E vostede dixo no seu discurso claramente que había cousas cas que estaban de acordo e cousas cas que non. E por iso se iban a abster. Foi o que dixo vostede. Entón, cal é a frase coa que vostede non están de acordo que leve a que non aproben esta moción? Partido Socialista. Menegán. Señor Rodríguez Avila, a xente vai ao Cunqueiro porque non ten outro hospital. Así de simple. Pero para convencernos de que é un hospital público, o seu goberno, o seu partido, no goberno da Xunta, gastou €500.000 en letreiriños que pon hospital público. Como ten que convencer, iso é certo. Como ten que convencernos de que é un hospital público, aínda que logo haxa empresas privadas chupando aí a mazo, como ten que convencernos, hospital público. €500.000. Agora sí, pechas a quenda a Partido Socialista, algo que decir? Perdón, solicito o apoio a esta moción porque creo que é necesario tanto reforzar o Centro de Saúde de Porriño como unha cousa que foi engadida aquí, o tema de implementar un plan urxente de saúde mental dada os sustos que se levan de vez en cando por cuestións de saúde mental que lle poden afectar a calquera ou a calquera coñecida en calquera momento. Bueno, primeiro, permítame este apartado pequeniño, como iso, Santi, de Mos para alá non vos coñece ninguén. Pregúntello a Paula Prado. Conforme a moción, que lástima, porque, Ana Cristina, non interrumpas. Con respecto á moción, obviar que temos un problema gordo na sanidade pública,
é obviar moito. Parece mentira o ambicioso que sempre vostede ou que exixe que sexan os demais cando se trata de exixirlle a Xunta a súa ambición queda un pouquiño escasa. Supoño que ustedes apostarán máis polo modelo Quirón. Esa debe ser a aposta e obviar que temos un problema gordo no Pacto Porriño que afecta directamente a Salceda. Parece mentira que me sorprende que non vayan a apoiar esta moción, porque se ahora mesmo facemos unha enquisa, estou segura de que o 100% da poboación de Salceda, vote a quen vote, di que efectivamente temos un problema sanitario no Pacto Porriño. Votos a favor desta moción, votos a favor do Movemento Salceda, PSOE e BNG. Abstencións do Partido Popular. Hai unha segunda moción que fai referencia ao ensino, tamén presentada polo Partido Socialista e non incluída na parte resolutiva. Temos que votar a súa urxencia. Votos a favor da urxencia, unanimidade, palabra, Partido Socialista. Vamos a ver. Esta moción foi presentada dada, en primeiro lugar, como apoio ás movilizacións que houbo no día de onte en diversas comarcas do país, sobre todo tamén aquí da zona da Louriña, e que aproveitamos para lembrar as reivindicacións que este partido, este grupo municipal, en diferentes etapas leva feito. Exposición de motivos. Moción do Grupo Municipal de Salceda de Caselas en apoio ás reivindicacións da mobilización da comunidade educativa en defensa do ensino público de Galicia, que se celebrará o sábado 28 de febreiro, que se irá da Alameda de Compostela. Estamos ante unha movilización clave en defensa da educación pública de atención á diversidade. A inclusión non pode ser un eslogan ni unha declaración de intención, debe ser unha realidade efectiva en cada aula, con recursos suficientes, profesorado especializado, planificación e compromiso institucional. A situación que viven moitos centros educativos con carencias en profesorado de pedagogía terapéutica, audición e linguaxe, orientación e apoio ao alumnado con necesidades específicas requiere unha resposta colectiva firme. Non podemos permitir que a falta de planificación e de recursos siga recaendo sobre o profesorado, as familias, sobre todo sobre o alumnado. Aproveitando esta movilización, o PSDG-PSOE de Salceda de Caselas quere lembrar as súas reivindicacións en materia educativa. Estas foron constantes nos últimos anos, centrándose na falta de infraestructuras para unha das poboacións con maior taxa de natalidade de Galicia. As demandas estructuranse nos seguintes eixos: ensino posobligatorio, a principal reclamación histórica é que o alumnado poida cursar bacharelato e ciclos formativos en Salceda sen ter que desplazarse a concellos limítrofes. Se ben se conseguiu que se imparta o bacharelato, o noso concello segue sen dar ningún tipo de oferta en ciclos formativos. Este obxectivo é complicado debido á falta de instalacións para impartilos. Novas infraestructuras. Debido ao crecemento demográfico, o PSOE propón un novo colexio de primaria. Consideramos que o noso único centro de primaria non é abondo para a demanda futura, segunda escola infantil, para garantizar prazas de 0 a 3 anos e facilitar a conciliación familiar, melloras nos centros existentes a través de emendas aos orzamentos da Xunta. O Grupo Socialista reclamou comedor escolar para o CEF Altamira, unha infraestructura considerada esencial para as familias do centro, que unha vez máis a Xunta de Galicia non considera prioritaria, patio cuberto no CRA Reñar a Gonta e no CEP Altamira. E transporte e igualdade. Mentras non se impartan ciclos formativos no noso concello, pois exixe que hai transportes eficaces e económicos para os estudantes que se desplacen fora do concello, denunciando que esta é unha desigualdade de oportunidades que sofren as familias de Salceda. Proposta de acordos do Concello de Salceda de Caselas esta Xunta de Galicia a reforzar de maneira inmediata os recursos humanos dos centros educativos públicos do municipio, garantizando a cobertura completa de profesorado e persoal de apoio desde o inicio de cada curso, revisar os ratios actuais para adaptalos ás necesidades reais do alumnado e ás condicións pedagóxicas actuais, incrementar a dotación de profesorado especializado en atención á diversidade, especialmente nas áreas de pedagogía terapéutica, audición e linguaxe. Así mesmo, o Pleno do Concello de Salceda de Caselas amosa o seu apoio institucional ás reivindicacións da mobilización convocada pola comunidade educativa en defensa do ensino público do día 25 de febreiro, 25 de febreiro e 28 de febreiro. Houve unha onte e haberá outra o sábado. Recoñecer a labor das familias, profesorado e equipos directivos na defensa dun sistema educativo público de calidade. Acordar das traslado deste acordo á Xunta de Galicia, as conselleiras de Educación, os centros educativos do municipio e as AMPAs. Evidentemente, fixen un recopilatorio de
de reivindicacións que fixo tanto este grupo como algúns dos outros ao longo do tempo, evidentemente sei que é inviable facer todos da noite para mañá, é dicir, e aí penso que, como sempre, sería necesario facer priorizacións. Creo que, bueno, nos orzamentos aprobados vai o estudio do proxecto xa para o patio coberto do CEP Altamira. E no caso que, bueno, no que van estas reivindicacións, que tamén incidimos, é no tema de reforzar, solicitar a Xunta de Galicia o reforzo nos centros educativos de profesorado para alumnos con necesidades especiais. Son cousas que, bueno, realmente un non se dá conta hasta que lle toca na familia. Cando alguén ten na familia e aparece algún rapaz con necesidade especial, dase conta de que hai o que se chama... Isto non é unha crítica directa á Xunta, isto pasa en todos os gobernos e en todos os sitios, quero aclaralo, é dicir, daste conta de que hai barreiras arquitectónicas, de que a aula para atender a rapaces con... Estou me criticando a min mesmo agora. Daste conta de que a aula para atender a rapaces con necesidades especiais non pode estar nunha terceira planta con escaleiras. Daste conta de que, bueno, necesitan un persoal máis especializado para determinados asuntos. Entonces, bueno, evidentemente solicito o voto a favor desta moción. Palabras, Partido Popular. Esta é unha moción sensata, moito máis realista. Cando un nos puntos de acordo non está de acordo con 2 en medio dos puntos, ou non a pode apoiar. Cando un está de acordo con case a súa totalidade, sí que a pode apoiar. É unha decisión deste grupo. Non ten explicacións a nadie. Agora están no punto no que se vota e o que acorda este grupo político. Tiñamos máis que suficiente para votarlle en contra da anterior moción. E, sin embargo, estuvémonos, porque somos realistas que hai necesidades que hai que cubrir, pero, sin embargo, non podemos aceptar cousas que non son o 100% certas. En esta sí, porque ainda, xa digo, discrepando con algunha cousa concreta, moi pequena, o resto, perfecto. E por iso vai ter o apoio deste grupo mayoritario, sin lugar a duda, porque é unha realidade plasmada e ante unha realidade incontestable, pois non queda outra que arrimar o ombro e apoiar e demandar a todos, Nada máis. Movemento Salceda, Selene. Ben, pois eu creo que esta moción é moi acaída no día de hoxe. Comentábalo antes, unhas horas nos reuníamos cerca de 30 familias no auditorio municipal para tratar sobre todo o tema das necesidades que teñen moitos do alumnado, da diversidade e de como cambiou a realidade dos nosos nenos e nenas nos últimos anos. Bueno, pois a Xunta estableceu fai cerca de 20 anos pois como se baremaba os especialistas, o número de especialistas de AL e de PT pois que teñen que ir para os centros educativos, para cada centro educativo. Eu creo que, bueno, compre xa revisalo, compre sentarse a negociar cos sindicatos, compre chegar a acordos polo ben de todos, porque, bueno, o ensino público de calidade que atenda a diversidade ten que ser fundamental. Honestamente, non é, evidentemente, creo que temos que ser realistas, estamos mellor que outras comunidades autónomas en canto, pois, por exemplo, a servicios de orientación, pero o baremo de profesores especializados en pedagogía, en audición e linguaxe, pois é insuficiente e os resultados son os que son. Nos queremos aproveitar esta moción que presenta o Partido Socialista para continuar coa exigencia a Xunta de Galicia no cumprimento das súas responsabilidades. Creemos que moitas delas non está cumplindo. En canto á formación profesional, en agosto de 2025, o noso Concello, xunto coas AMPAs e con diferentes colectivos sociais, solicitamos á Xunta de Galicia diferentes alternativas relacionadas coa formación profesional. Somos realistas, somos conscientes de que os recursos económicos son insuficientes e son poucos e hai que utilizalos
bueno, pois dando prioridade a certos aspectos. Ojalá a Xunta neste ano pudera dar cumprimento a todas estas necesidades. Eu creo que todas as persoas aquí presentes estaríamos de acordo, pero sendo conscientes de que non é así, hai que optimizar os recursos. O que somos conscientes de que se fixe unha inversión enorme no noso IES Pedrarrubias, pero tamén, oye, pois é un IES que afortunadamente, gracias á gran cantidad de xuventude que temos, ten todas as súas aulas ocupadas. Por lo tanto, que se dé a formación profesional nesa infraestructura en horario de mañán, pois é imposible. Outra cousa ben distinta é que non sexa posible estudiar, analizar, identificar, pois coa demanda que teñen as nosas empresas, coas demandas de traballo que pode haber na zona, coas ofertas de formación profesional que hai nos concellos de arredor, pois, tal e como se lle solicitou a Xunta, pois empezar a investigar, a estudar, a diagnosticar que ciclos poderían ser máis acaídos no noso concello, a viabilidade real de facer unha serie de ciclos pois coas infraestructuras que xa temos en horario de tarde, estudiar se é viable ou non e pois darnos unha resposta. Cando se presentou este escrito, a resposta foi verbal, porque coincidín con persoal técnico da Xunta no Instituto e me dixeron que os ciclos en horario de tarde pois a xente non os quería, que a xente prefería un horario de mañán e polo tanto non era viable. Bueno, é certo, a xente prefire seguramente un horario de mañán, pero cando ti tes 19, 18, 17, 20 anos, estás en Salceda de Caselas, non tes transporte, o mellor non tes un vehículo propio, e o mellor pois non tes a opción de utilizar unha infraestructura en horario de mañán, igual prefieres ir a un ciclo de tarde a ter que desplazarte a Vigo ou a non poder facelo. Entón, pedimos, por favor, a Xunta de Galicia que se nos dé resposta da petición que lle fixemos sobre as FPs. En canto ás novas infraestructuras, o CEP Altamira é un colexio que ten 50 anos e precisa reformas estruturais. Non pode caer todo o peso no chamado mantemento municipal. O Concello corresponde o mantemento, entón xa todo é mantemento. Cambiar o chan dun gimnasio que ten máis de 50 anos, mantemento. Problemas de filtracións polas ventanas constantes, mantemento, todo é mantemento. Problemas de accesibilidade, todo é mantemento. Non sei, eu creo que necesita reformas estruturais porque é un edificio obsoleto. Se falamos xa do comedor, bueno, fai uns meses a concelleira do Partido Popular decía que era un problema de ubicación. Eu non encontro problema de ubicación ningún a ese comedor, creo que está é inmellorable a ubicación, pero necesita tirarse abaixo e facer un novo. Está edificado para unha casa, unha vivenda, e é un comedor. Necesita unha nova arquitectura pedagóxica, unha arquitectura que este pensada na accesibilidade e que sea o suficientemente grande para a natalidade e o crecemento que ten Salceda. E necesitamos un comedor con VC ou con baños suficientes. Os nenos teñen que aprender a ir ao baño. E necesitan baños. E non os teñen. E iso non é unha competencia municipal, sinto decirlo. 5 minutos e medio, Selene. Nada, en relación aos patios cubertos, e acabo xa porque senón podría botar aquí toda a noite, é impresentable que os nosos nenos do Altamira, que máis de 400 nenas e nenas cando chove non poidan sair ao patio porque non haxa un patio cuberto, e que, bueno, é absurdo que teña que depender da inversión municipal como se eleva nos orzamentos deste ano, a redacción dunha memoria valorada de como e onde ten que ir ese patio cuberto, porque a Xunta de Galicia, unha vez máis, incumple co que ten que facer. Son dúas memorias valoradas que se presentan do patio cuberto do CRAR Raíña Aragonta, unha rampa de accesibilidade que financia o Concello e unha porta de acceso por esa rampa que financiará o colexio con fondos da subvención nominativa que lle dá o Concello. Todo isto para favorecer a que a Xunta de Galicia por fin teña ben colocar ese patio cuberto. Nós seguimos esperando, cumplimos con noso acordo e con nosa palabra coa comunidade educativa, veremos cando empeza a cumplir a Xunta de Galicia. Penega. Sempre que se fala do ensino, sempre falamos de problemas en Salceda, nunca falamos de que todo está ben, sempre falamos de carencias, Eu alegro que o Partido Popular anuncie o seu apoio a esta moción,
porque eu levo moitos anos sin ver un movimento tan importante, tan grande, en toda a comunidade educativa, alumnado, AMPAs e profesorado, porque o tema está mal, o tema está realmente mal. E eu, botando man do debate anterior, digo que casualmente, ou non por casualidade, nunca o ensino privado levou tantos cartos da administración galega como neste tempo. Entón, xa sabemos que as favas están contadas. A cuestión é como se reparten. E cando está a man privada, estamos perdidos cando está o Partido Popular gobernando, lamentablemente. Segunda quenda, Partido Socialista. Dado que parece que a moción vai ter o apoio unánime, pois pouco que dicir, simplemente unha moción que non deixa que ser máis que unha serie de intencións, o sea, reflexan as intencións, pretender que se vayan cumplindo o máis rápido posible todo o que aquí se reivindica. No caso das infraestructuras, todos sabemos que, veñen cando veñen, pero sí creo que sería incluso máis importante co tema das infraestructuras reincidir no tema que, aparte desta moción, no tema que se está reclamando sobre todo estes días nas movilizacións por parte das AMPAs, que reforzar o profesorado, reforzar sobre todo o profesorado especializado en pedagogía terapéutica, audición e linguaxe para o alumnado que ten esas necesidades máis específicas e non quede ningún neno sen a atención que necesita. Partido Popular. Un pouco máis, simplemente, unha vez máis, o señor Salustiano, no tempo para que o aumento da privada, todo privado. Se vostede é cómplice do tema privado en Salceda, señor Salustiano, se está na súa man e non fai nada ao respecto. A ver se agora vai ser que a élite da esquerda é o que fai aumentar a asistencia á escola privada. Porque mira que hai, Porque sabe por qué? Porque nós defendemos a liberdade de cada quen de ir a onde considere. Vostedes queren adoctrinar. Nós queremos que cada un pense, exerza e vaya en calquera ámbito da vida a donde lle pete. Non lle pedimos carnés, señor Salustiano. Ahora, aplíquese vostede o conto. Donde vostede sí que pode facer que o privado retroceda é aquí. E, sin embargo, vostede é cómplice do mesmo. Por lo tanto, menos leccións e aplique o seu conto. Compañeiro do Partido Socialista, en esta ocasión, traendo unha moción sensata e coherente, este grupo vai apoiarla. Movimento Salceda, Selene. Acaba de decir o señor Santiago, defenden a liberdade de que vostedes, corríxame se entendín mal, defenden a liberdade de que cada un vaya a donde queira, ¿no? De que cada neno estudie na privada ou na pública. Non, vale, entendín mal? Eu copiei estas palabras, logo revisarei no pleno, ou sea, en YouTube. Defenden a liberdade de cada un a ir a donde queira. Vale, iso foi o que vostede dixo. A min parece ben que defendan que cada un vaya onde queira, que cada un elixa ir á escola pública ou á privada. O que non me parece normal é que se un servicio é gratuito na privada e na pública, para os veciños e veciñas, para as familias que levan os seus fillos ali, tamén debe ser para o resto do concello. O que non é normal é que este concello, con fondos e con diñeiro público do resto dos veciños, teñamos que pagar sobre 600 euros por cada neno ou cada nena que vai a unha galiña azul e non teñamos que pagar ningún euro polos nenos que van ás escolas de infantil privadas do noso concello. Iso é unha maneira de privatizar. É un servizo gratuito para todas as familias? Si. O Concello de Salceda, vaime dicir vostede que o Concello de Salceda non ten que pagar ao Consorcio de Benestar ao redor de 600 euros por cada neno ou nena que estudie na galiña azul? Cambia non. O Concello de Salceda ten que pagar ao Consorcio de Benestar un importe ao redor, non sei a cifra exacta, pero ao redor de 600 euros por cada neno ou nena que decide estudar na escola infantil pública. Sin embargo, o noso Concello non paga nada por aqueles que van á privada. Xa llo paga a Xunta. Entón a Xunta págalle todo a privada.
pero a pública teñen que seguir pagando os concellos. Non é así? Se non é así, corríxamo. Se non é así, corríxamo. Entón, é unha maneira de privatizar? Sí, correcto, é unha maneira de privatizar. Vostedes teñen unha ideoloxía e defenden que a xente elixa. Nós defendemos que a xente elixa, pero en igualdade de condicións. Se non lle pagamos a un, non lle pagamos a outros. Sí, fala con propiedade e con datos. Benega? Claro. Respetade a quen dado compañeiro, por favor. Vamos a ver, xa se dixo bastante, eu que teño claro é que en cada norma, en cada lei, en cada decreto, o Partido Popular ve unha oportunidade de negocio para os seus. O teño clarísimo. Votamos a favor desta moción que defende o ensino público. Votas a favor? Unanimidade. Actividade de control, punto 12, dación de conta de decretos da Alcaldía dende o número 2025. Garde silencio, señor Santiago. 1578 do 15 de decembro, por favor. Do número 2026-0260 do 20 de febreiro. Palabras. Punto 13, dación de conta de informes de intervención 2025-0225 número 2026-007 de execución do terceiro e cuarto trimestre do 2025. Palabras. 14, expediente de 180/2026, dación de contas dos informes de tesorería sobre o período medio de pagos e morosidade do cuarto trimestre de 2025. Palabras. Pasamos ao apartado C, rogos e preguntas. Rogos, Partido Popular. Gracias, señora alcaldesa. Boas noites a todos e a todas, os aquí presentes na salón de plenos, tamén a xente que nos está vendo polas distintas redes sociais. Ben, o primeiro rogo é o arranxo de laterais na estrada que une os barrios de Alabandeira e Portela, en Valderubias, preto da vivenda número 5, por medio do presente, desexo poñer en coñecemento deste concello o mal estado no que se atopan, debido a varios accidentes e queixas dos veciños e veciñas que transitan pola mesma, ditos laterais estreitan a circulación de vehículos e peóns. Rogo se revise o estado da vía na medida do posible e se leven a cabo as actuacións necesarias para a súa mellora e acondicionamento da mesma. Ben, rogo presentado 13/1 por rexistro. Recollemos ese rogo. Vai, rogos? Sí, outro. Segundo, a escasa visibilidade do paso de peóns na calle Laguela. A zona conta con unha senda peonil moi utilizada que conecta diferentes puntos do municipio e pola que transitan diariamente persoas de todas as idades. A saída desta senda presenta unha visibilidade moi reducida tanto para os peóns que se incorporan á calzada como para os vehículos que circulan pola calle Laguela. A veciñanza leva tempo manifestando preocupación pola situación que se ve refletida en situacións de perigo concurrentes, especialmente en horas de pouca luz ou cando a circulación aumenta. Por todo o anterior, rogas a alcaldesa e o Concello de Área adopten as medidas oportunas e, primeiro, realicen unha evaluación técnica urxente da seguridade viaria do tramo, especificamente a saída da senda peonil e, dous, estude e implemente medidas correctorias. Solicítase que este robo sexa atendido na maior brevidade posible para así garantir a seguridade viaria e previr accidentes. Este robo foi atendido xa hai tempo. De feito, na zona hai 2 pasos de peóns debidamente sinalizados, non só ca sinalética de paso de peóns, sino ca perigosidade, a escasos metros. Un deles, precisamente o que sale da senda elevado, foi evaluado pola policía local. Non me consta que haxa reclamacións veciñais ao respecto da falta de seguridade. Enviaremos de novo ali a policía local a que dictamine, a que faga un informe sobre esa perigosidade, pero iso, que hai 2 pasos de peóns, un deles elevados, para salvar precisamente esa inseguridade. A iluminación, hai un poste o seguir antes do paso de peóns e outro despois, ainda o comprobei hoxe, precisamente, e entendo que de noite ninguén sae da senda, quero entender, porque a senda non ten iluminación. En todo caso, se analizará se é necesario reforzala. Gracias.
máis? Non hai máis rogos? Se me permite, señora alcaldesa, se eu presentara, bueno, o arranxo da Fochanca en Fontán. Presentaches varios por Sí, registro. pero eso xa foi solucionado, non? Sí, hai un de limpeza de... Ese tamén foi arranxado. Xusto, ubicado na cuneta de San Xurxo, concretamente Montecelo, Correcto. que esta trasladaches a mí personalmente e ia realizarse nestes días. Hai o do famoso burato en Fontán, que é moi fácil falar, e sobre todo as redes, que moitas veces non analiza certas cuestións. Ti foches, ademais, ali o punto, viches que non era unha fochanca na que había que botarlle asfalto, era un problema maior de, permíteme chamarlle, gran chapuzo de saneamento. A mí non me gusta mirar nunca atrás, sabédelo, pero esa obra é de hai moitos anos, o engache vai directamente a xeral, aquilo estaba fatal, había que ir a unha profundidade determinada, falouse ca veciña e co veciño dese enganche, eles evidentemente non tiñan responsabilidade ninguna, moito menos sabían como estaba aquela obra de mal executada. Polo tanto, había que pararan as chuvias, facer un gran burato para saber o que había ali debaixo e volver a facer un pozo que non existía nese lugar para que o saneamento estivera en condicións e non fora, como ata de agora, por fora, que era o que estaba sucedendo ali. Polo tanto, non era unha fochanquiña, era un problema moi grande dunha obra que non se executou correctamente cando se fixo. E había máis, non? Había un en Fontán 41, Luís, que presentaches o 28 do 1, do tendido da luz pública, foi tamén trasladado á empresa de mantemento, e creo que ti non presentaches ningún máis. Logo hai dous de Vanesa, un deles que foi atendido, de árbores e vexetación polo paso de autobuses, falouse co persoal, e ademais Marcos como concelleiro visitou a zona. Non vimos perigo porque ademais había pouco tempo que estuvera ali o personal de medio ambiente facendo recorte de polas. Creemos que podía molestar algunha, fíxose a intervención. Si volve a haber problemas, supoño que o persoal de transporte escolar neste caso non lo fará saber, que damos a súa disposición para mellorar aqueles treitos que sean necesarios. E tiñas outro sobre queixas do saneamento en Entenza. Bueno, tanto Marcos Troncoso como esta alcaldesa pasamos moi a menudo por esa obra, estamos cos veciños, permanentemente en contacto ca asociación veciñal, que ademais está facendo unha labor extraordinaria de vixiancia e control da obra. Falamos a menudo ca directora, máis ca encargada da empresa. Creemos que o resultado de coordinación e diálogo ca veciñanza é moi positivo, e moitas destas queixas que ti expresas no rogo foron atendidas dende o primeiro momento e, repito, a comunicación cos veciños é prácticamente a diario. Planificación para a empresa, vale, non Vanessa a diario, a ver. Marcos, onte, a única vez que vine... Vanessa, si queres pedir a palabra, pídela, porque ni siquiera querías falar do... Pero un segundiño. E ademais, ni siquiera querías falar do rogo, fumeu que mo saquei. Non, eu presentei por instancia xeral, e vos sodes conscientes e ben sabedes o que sucede en Intienza, ou non? Onte, Marcos, estabas en Intienza, si ou non? É a única vez que te vin por ali. Delia, si, que te vin eu, pero po coche non pasades seguro que a menudo. Falta de planificación da empresa, non me digades que non. Dícelo ti. Pero, por favor, si a carretera está toda arrelada de fai 3 meses, por favor, e os coches os daños que sufren. Pero sodes conscientes realmente diso? O que non eres consciente ti, Vanessa, é que estamos en obras. Iso é o que non eres consciente. Que non vou as obras, teño as diante da miña casa, perdona. Igual ti non pasas todos os días por elas, pero eu sí, E a miña parroquia visito a todos os días. Consecuencias, o acceso, os desvíos, foron correctos os desvíos señalizados? Cando se cortaron as estradas, foron correctos? Foron. Atenderon demandas dos veciños que viñeron aquí o día seguinte dos carnavales e non estaba nin usted alcaldesa, nin usted concelleiro, nin un, nin outro. E viñeron aquí os veciños, son consecuentes diso tamén. Que viñeron a demandar a falta de planificación e acceso á parroquia de Intienza. Estás moi alterada. Non é que este alterada, é que faz alterar a xente. É que faz alterar a xente, Loli. Faz alterando a xente dicindo que minto.
Minto, llevo a miña parroquia? No, perdona, son a primeira defensora dela. Son a primeira defensora dela. E non me diga que falta de planificación non hai. Planificación hai? Por parte da empresa? Pero mira, Planificación hai. Pregúntoche, cree que correcta a planificación que hai? Deus, así é difícil. Cando é Contéstame ahora. Díjome a Marcos, que le va saneamento. Marcos, crees que a dirección, crees que a señale que está subindo o castelo está correcta, situada na posición onde está? Xa está. Crees? Leches o rogo. Pero que me estás dicindo? Marcos. Que está arreglada a carretera toda. Marcos, xa está. Xa o sei, pero Vanessa, está todo arreglado. Marcos, o pleno dirixo eu, o rogo foi plantexado, Vanessa non deixa falar, non permite que se Marcos, conteste, invítote mañá que veñas comigo que a hai unha dirección personalmente, técnica, invítote que veñas. obvia que hai unha enxeñeira, bueno, eu creo que este Loli, debate que está sendo enxeñeira, un pouco directora de obra, Delia, Pondo en compromiso, cuestión- vades a ver por pondo en limpieza por cuestión- todas as calles. pondo en A día de hoxe cuestión- non a mirei ningún día. Pone en Cero. cuestión o traballo técnico e Cero. ademais un traballo importantísimo, repito, da asociación veciñal. Especialmente vou a dar as gracias a un en concreto, a Juan Soto. Co que Sí, sí, estamos sí. Claro día que sí e día tamén e nos traslada todo o que acontece naquela hora. E discute Pregúntalle a algo él, contrario. pregúntalle a él si mira a enxeñeira e se mira a xerente da Pois, empresa. no, pero ven comigo, Da igual, ven comigo, asunto dele, decimos de diante. Estás un pouco Tantas alterada, veces somos nada y do todo. que che digamos ni Marcos nin eu che vai a servir. Máis rogos, por favor. Marcos, Rogos do vale, Partido son portavoces, Socialista. pero eu tamén son concejal. Vale, Rogo do Partido Socialista. A miña parroquia e o Concello de Salceda de Caselas. E non me vades a dicir que non hai unha boa planificación. Non me vades a negar que viu aquí xente porque quería falar con vos da mala planificación, da mala señalización. Cortamos la carretera un viernes, decimos que cortamos o lunes a carretera. Bueno. Hai señalización de desvíos cando os nenos utilicen o pabellón de lunes a sábado, de lunes incluso a sábado, Vanessa, por uns desvíos. xa, Viste o estado da carretera do Barreiro? No, Vanessa, xa, escúitame. E máis, creo que hasta os Escúitame. veciños che responderon a isto no Escúitame. grupo de WhatsApp da Asociación dos Veciños e Veciñas de Entenza. Error. Incluso, no, error no. Enséñame. Incluso os veciños Dame che probas, que aí non se responderon. fala diso, incluso Perdona, diso no che grupo de responderon. asociación solo hai un administrador e o que notifica, nadie máis, Bueno, Estás moi equivocada, Moi bien, Vanessa, estarei equivocada. A información que recibes Estarei- é errónea. Estarei- Eu que a miña verdad vou por debe diante. ser, debe No ser. primer pleno que eu falei xa Debe te dixen, ser. a mí non me trates Partido como Socialista, mentirosa. Xa te dixen ben Partido claro. Socialista, BNG, algún rogo, preguntas, por favor. Moi ben, non hai preguntas, damos por rematada despois desta intervención. Damos por levantada a sesión.